Lles agradecemos as tres pois a súa presenza hoxe aquí. A miña dereita o escritor Ismael Ramos, cuxa última obra publicada é A parte fácil, colaborador habitual del diario, con artigos de opinión que polo menos a moitas nos dan moito que pensar e que moitos lle agradecemos. A miña esquerda inmediata está Susana Sánchez Sarins, escritora, activista. A súa última obra publicada é Arte Menor, colabora habitualmente no Sermos Galiza, facendo, digo eu, arriscada crítica literaria. E arriscada dobremente, eu xa me mollo, porque ademais crítica literaria, como di ela, de literatura infantil, e sendo escritora creo que ten pois un dobre valor. No lado dereito de todo da mesa está Antía Yáñez, tamén escritora. A súa última obra publicada é Big Water 2 e colabora habitualmente coa revista Luces, facendo tamén artigos de opinión. Moitas grazas ás tres por estar hoxe aquí. E seguindo un pouquiño pois a tónica desta mañá, a proposta que traemos é que eu lles vou lanzar algunhas preguntas, elas, moi amablemente, vannos contestar. Se vos parece, seguimos a orde Antía, Susana e Ismael, polo menos nun anaquiño, e logo, se iso, cambiamos para que Ismael pois se sinta libre e recoñecido tamén. A primeira pregunta que me gustaría facerlles era, pois, un pouquiño unha proposta para abrir boca, que sería con que tres palabras definirían a relación entre xornalismo e literatura? Xa así vou, non? Vale. É que cando nos pasaches esta pregunta, bueno, hola a todos e a todas, que nunca saúdo, perdón, se me pasa na rúa non me teñades en conta, son moi despistada, pero cando nos enviaxe así as cuestións sobre as que podíamos falar, pensei, comezamos forte, porque isto de con que tres palabras podemos definir a relación entre xornalismo e literatura, pois ao principio dixen, nin idea, quedeime en branco, e logo dixen, bueno, vamos afrontalo de outra forma, vamos pensar, non? Que isto é un pouco un xogo que facía eu de adolescente, que era que che dicía unha palabra e ti, sen pensar, tiñas que dicir unha palabra de volta, non? Padre estricto, madre horrible, cousas así, non? Que ao final amosábache máis do subconsciente do que ti podías crer. Entonces, tomeino un pouco así. A primeira palabra que me veo á mente, sen ser eu nada disto, foi sensibilidade. Porque, bueno, segundo a Real Academia Galega, fixen os deberes, busqueino, é a facultade propia, a segunda acepción di que é a facultade propia do ser humano que fai experimentar sensacións de afecto, compaixón, emoción, etc. E a acepción número 3 di capacidade para apreciar e expresar a beleza, a armonía, etc. Entón, creo que no ámbito literario quizáis chegamos a esta conclusión dunha forma moito máis directa, non? Escribimos para provocar compaixón, emocións, beleza, non? Pero no xornalismo, sen ser eu xornalista tampouco, coido que lle cae moi ben, porque no fin de contas, se non hai sensibilidade por parte do xornalismo, pois ese traballo podría facelo unha inteligencia artificial, non? Quero dicir, ten que haber un valor engadido a simplemente redactar palabras iso, redactar frases, oracións coa súa sintaxe correcta, non? Temos que ir un pouquiño máis alá, porque senón, pois iso, poderíamos ser suplantados por máquinas. Despois, a seguinte que me veu á cabeza foi a reflexión, porque, como todo bo libro, eu creo que o que lés ten que seguir dándoche voltas na cabeza durante un tempo, gusteche ou non, incluso hai veces que non, eu pecho un libro e digo, Dios, non me gustou, pasei non moi mal, e ao mellor ese libro 15 días máis tarde ainda me segue dando voltas na cabeza e incluso ás veces no estómago. Penso que iso tamén ten que acontecer cando lemos unha reportaxe, non? Que é un pouco un formato, digamos, máis amplo que a opinión, pero tamén unha opinión, non? Quizáis unha noticia así, sen máis, contando un feito, pois a mellor non nos leva tanto a esa reflexión, pero o xornalismo ben feito penso que sí sempre ten que levar a reflexión. E despois a última xa, que esta xa me costou máis, ao final foi a palabra preguntas, que foi así un pouco comodín, pero creo que ás veces que imos buscando respostas no xornalismo ou na literatura,
pero penso que gañamos moito máis cando ao ler algo, ao acabar de ler algo, en vez de atopar respostas, pois o que temos é máis preguntas aínda, non? Cando queremos saber máis sobre o que acabamos de ler, pois penso que esos son tres cousas que eu vexo importantes tanto na literatura como no xornalismo. Moitas grazas, Antía. Estou facendo aquí unha atrapallada, mira. Estou destintada. Eu tiña tres pensadas e faime gracia porque están como moi conectadas con algunhas que saíron pola mañá. Non? Bueno, non poden estar na primeira mesa, así que estiven na segunda, non? Unha delas é voz. Voz en singular e voces en plural. Voz porque, para min, ao final, colaborar nun medio de comunicación implica poñer a miña voz, poñer a voz no sentido amplo, non? Para a disposición do público. E digo tamén en plural porque a min o que me interesa tamén é a diversidade de voces, non? Eu cando aceptei colaborar, o que me interesaba tamén era colocar aí outra ollada máis, que pode ser máis parecida, menos parecida, máis diferente menos, pero que en todo caso axuda, non, a diversificar as voces que escoitamos. E digo que ten que ver porque eu creo que un pouco da voz tamén vai por aí con esa diversidade de opinións, de maneiras de ver, pero tamén con co que falaban pola mañán Rivas e Costas de estilo. Eles falaban de vontade de estilo e eu creo que a voz tamén ten algo que ver con iso, non? Ter unha voz propia, unha voz persoal. E é unha voz que colocas aí, que é diferente das outras, e que axuda, no conxunto, axudan todas a que conformamos, non? Opinións. A outra palabra que escollín foi responsabilidade, que tamén saiu pola mañán, non? Porque eu creo profundamente na responsabilidade cidadá, evidentemente, eu considero que todas somos cidadás, e que como tal temos unha serie de responsabilidades sociais, públicas, políticas, etc. Pero que evidentemente cando temos unha voz nun espacio de comunicación sí que temos unha responsabilidade importante á hora de decir o que decimos e como decimos. E creo que, que é algo que temos que ter sempre moi presente, que o que dicimos chega máis alá do que parece, que queda aí como o papel ternado que lle boten. Entón, o papel vai ter máis diso, non é algo que leve o vento, nin nada, e que temos que ser responsables con aquilo que escribimos e aquilo que contamos e aquilo que decimos, non? E a última, era conectando tamén co meu papel como autora, non? Porque igual estas dúas palabras eu as aplico tamén á miña escrita literaria, non? Nos dous campos a aplico. E a última, que non sabía moi ben como escollín a palabra dignidade, pero porque era un concepto como máis amplo, non? Porque é algo que eu teño como moi presente cando escribo, tanto literatura como, neste caso, crítica literaria, que é unha defensa brutal da dignidade da miña cultura e da miña lingua. E eu sempre penso moito o que escribo e como escribo, porque teño iso como obxectivo primeiro. Non obxectivo primeiro, pero sí como un dos obxectivos. Eu teño unha lingua digna, e teño unha cultura digna e vou no defender na miña escrita nun lado e no outro e que forma, creo que ten que ver con iso da responsabilidade, non? De que xa que teño espazo, teño voz e teño un lugar, a miña intención non é restar dignidade, é achegar máis. Estou pensando na cuestión, por exemplo, da crítica literaria, non? Que o que fago eu, o meu é unha cousa como máis limitada, non? Porque temos esta idea. Por exemplo, hai un preconceito bastante estendido de que en Galicia o sistema literario galego é pequeno, é un sistemiña, hai quen lle di, de que non hai nivel suficiente, de que non hai calidade, e a min é algo que teño sempre moi presente a hora de escrever, de, loitar contra esa idea, non? De indignidade do noso mundo literario, do noso mundo cultural e do noso mundo en xeral. E xa está. Grazas, Susana e Ismael. Pois moi boa tarde a todas e a todos. Moitísimas grazas a
a Monse e ao Consello da Cultura polo convite. A min fíxome especialmente ilusión este convite de Monse, dixenllo ademais na primeira chamada, porque moitas das cuestións que penso que están presentes nesta xornada, na que me teria gustado estar, pero o meu traballo, o meu day job impídemo. Moitas destas cuestións son cuestións sobre as que levo reflexionado moito nos últimos tempos. En parte tamén polo cansazo que comporta ter un espazo de opinión na prensa durante un tempo continuado, que penso que é algo que conduce a ese por que estou facendo isto, non? O sea, cal é a razón de ser deste esforzo, sexa máis pequeno, máis grande, vai depender da semana e das miñas circunstancias persoais, deste esforzo que estou facendo aquí, por qué? Non? E aí para min conecta moito tamén coa propia literatura. De feito, pensaba nesta primeira cuestión, nesta relación entre xornalismo e literatura, e dicía, que difícil vai ser esta pregunta, non? Porque para min ambas son, agora nas casas hai menos desto, pero cando eu era pequeno, e sobre todo na casa dos meus avós, para min todo isto é como unha especie, como unha corda, como un cabo, o sea, sempre houve cabos de algo, de esparto de algo, sempre había un cabo por aí. E os cabos tiñan utilidades múltiples e todopoderosas, non? Entón, que sentido ten para min cando a escrita é iso, unha corda ou un cabo, querer espiañalo, non? Querer ver as fibras. Pero entendo que é o que vimos hoxe aquí. Entón, tampouco quería escapar da pregunta. Entón, esas fibras que para min, igual que acaba de decir Susana, serían as mesmas cando estou escribindo opinión e cando estou escribindo calquera outra cousa, que despois supoño que falaremos un pouquiño máis disto, pensaba que a primeira palabra para min sería tacto, que é unha palabra moi ampla e que se pode aplicar, de feito, de maneiras parecidas a como fixeron as miñas compañeiras, porque podería ter que ver moito coa sensibilidade, podería ter moito que ver coa dignidade, o tacto, pero eu pensaba no tacto como un sentido. Porque o que eu necesito cando estou escribindo un artigo de opinión e o que eu preciso cando estou escribindo un poema ou un conto ou calquera outra cousa non é un punto de vista, senón un punto de contacto, unha toma de contacto, non? Necesito algo que me conecte, que me, non sei, que me faga, necesito facer pé en algún lugar. E sinto que sempre, dende que comecei a escribir opinión, que foi dunha maneira moi azarosa, ese sempre foi un imprescindible, non? Saber como isto que vou escribir fai pé, non? O sea, que sei eu disto ou como isto me afecta. Non necesariamente me afecta nun sentido físico inmediato, senón que me pode afectar. Eu ainda decía, hoxe, por exemplo, ante fun ver Hamlet, cousa que lle recomendo a todo o mundo, que creo que xa non hai entradas, pero pois, senón para dar envexa, e sigo afectado por ver Hamlet onte. Non? Entón, quer dizer, sou unha persoa que se afecta con facilidade, pero sí que é preciso esa ancoraxe. Esa sería a primeira palabra, tacto, e a segunda, dubidei, porque para min son un binomio tamén, en realidad tacto-vista estaba aí na primeira, e agora van da man. A segunda sería disciplina, entendendo que a disciplina, e isto decía unha escritora que a mí me gusta moito, unha escritora suiza que escribe en italiano, Fleur Jaegui, que di que a disciplina é un dos froitos da resistencia. É dicir, que se un quere resistir, ha de ser disciplinado en algún aspecto, non? Que conducen a unha a outra necesariamente. Bueno, para min, escribir, manter ese espazo, un pouco que en relación co que dicía tamén Susana agora ao final da súa intervención, escribir en prensa, estar aí presente, máis, bueno, eu estou presente escribindo en galego nun medio no que todo se publica en castelán, salvo a opinión. Entón, estar aí, permanecer aí, e decidir facelo con uns temas determinados desde un lugar determinado, porque, bueno, tamén escribo nun medio que é un medio estatal e no que eu escribo nunha filial moi periférica dese medio estatal, pero en un momento dado non foi así, porque houve un momento no que escribía tanto para aquí como para Madrid e aí notei grandes diferenzas, non? No que se agardaba de min, nunca se me pediu nada, pero sí que se agardaban cousas de min. Estar aí e de algún xeito obedecer a esa disciplina autoimposta, sinto que forma parte tamén dos dous procesos, é dicir, do proceso da escrita literaria e do proceso da escrita xornalística. E por último, a terceira palabra, tamén unha palabra moi ampla, que sería a palabra outra, outro, outras, outros. E para min a alteridade é moi importante, non? Por qué? Porque me interesa a alteridade tanto cando quero intentar representar ou acceder
ou transmitir, porque pode ser parte da miña experiencia, certa marginalidade, non? O sea, decir, ocupar un lugar que está nas marxes ou que é un lugar non sei, de certa opresión, do tipo que sexa, pero tamén me interesa moito a alteridade cando quero comprender os demais. É dicir, eu escribo moito sempre pensando, por exemplo, hoxe escoitaba unha entrevista co gallo da súa última película con Pedro Almodóvar, unha entrevista maravillosa en La Script, na que Pedro Almodóvar lle comentaba a María Guerrero que a él lle encantaría reunirse nunha universidade con ese 25% de persoas mozas que opinan que con Franco se vivía mellor. Eu moitas veces escribo para ese 25% de persoas. O sea, escribo querendo conversar con esa xente. Entón, cando digo alteridade, ou outro ou outra, refírome tamén a esas persoas. Non só o que se esperaría que quixese dicir nunha persoa como a min, é dicir, nun home gay que escribe en galego e que está no Consello da Cultura Galega co termo outros ou outras. Para min o outro e a outra tamén son ese 25% de persoas novas que pensan que con Franco se vivía mellor. Ou, por exemplo, escribindo nun medio e facendo en galego, son toda a xente coa que eu disinto cando legislación tras legislación lle dá unha maioría absoluta ao Partido Popular, non? Entón, por exemplo, pois, eses para min tamén son os outros e gústame telos sempre presentes cando escribo. Moitas grazas, Ismael. Creo que ás tres convidadas lles pareceu esta pregunta como a heavy, vou non dicir así, da mesa, pero Ismael falaba que na súa casa había sempre cordas ou cabos e que se facían cousas. E trouxome a memoria o meu avó que andaba sempre co que el chamaba piolas, que son cordas pequeniñas. Entón, creo que xa temos o cabo, a corda, e agora imos coas piolas. Entón, iso fai tamén que desas pioliñas vayamos trenzando cousas que apareceron aquí. Por exemplo, pois que quizáis o título co que titulamos estas xornadas, Non hai fronteiras, é real. Rivas falou na súa intervención da suma da literatura e do xornalismo como un conto, como queremos que nos conten. Entón vamos ás piolas dese conto, non? A segunda cuestión que vos formulaba tiña que ver con que creo que nos tres casos, cando empezastes a colaborar en medios, xa tiñades unha traxectoria consolidada. Entón, quería saber un pouquiño que pensades que achegou o xornalismo nas diversas formas en que o practicades a vosa escrita de ficción. Seguimos coa orde, logo cambiamos. Antía. Pois eu teño aquí posto, de feito xa o rodei aí moi forte, porque eu puxen que a mí me dá rutina, constancia e disciplina, que dicía Ismael. Eu sempre fui bastante caótica e indisciplinada, e o feito de que alguén este esperando de min unha colaboración cada X tempo, a min obrígame a intentar manter unha rutina, que eu nunca fun de rutinas, unha constancia, e eu son moi inconstante, e ademais, a min sérveme para seguir conectada ás letras, porque eu que son enxeñeira de camiños, sí que sinto que hai veces que cando me vou máis aos números me desconecto da escrita, e cando estou moi metida na escrita, logo volvo para as integrais e que me estás... Non me acuerdo que é o diferencial de X, non? Entón sí que teño unha mente como moi dual, e sí que noto que se me meto moito nun dos dous aspectos, despois cústame sair, o sea, é unha inmersión total. Eu ás veces estaba tan inmersa aí que non sentía nin o paso do tempo, nin o paso de nada. Entón, un pouco a min aséntame, un pouco tamén falando do tacto que dicía Ismael, faime facer pé e saber que hai xente que agarda porque eu diga algo, sin saber moi ben por que o agardan, pero sí, sobre todo, cando comparto en redes sociais, que últimamente non estou eu, digamos, moi contenta coa relación que teño coas redes sociais, pero sí que cando escribo para medios, pois autoimpóñome, non? Escribín para un medio, teño que compartilo nas miñas redes sociais, porque pois hai xente que quere sabelo e que non accede aos xornais, e sí que me atopo que son, bueno, das cousas que publico que teñen máis interaccións, non? Os meus artigos, cando moitas veces penso moito que dicir, non? Porque eu sí que son bastante crítica
con isto de opinar por opinar de todo, pero logo a vez tamén digo, bueno, pero vivimos en sociedade, unha sociedade ten que ter dereito, ten que poder saber opinar de todo dentro dun límite, non? Quero dicir, non podes presentarte como experto nun tema, pero si como cidadán ti tes dereito e deber e obriga de opinar sobre un tema que che afecta directa ou indirectamente, non? Entón, tamén puxen aquí que o xornalismo ou colaborar habitualmente nos medios, a min me deu visibilidade, por exemplo, non? Porque xa no caso da Luces, pois ten un convenio co Diario Público, entón había veces que me publicaban cousas que eu sacaba primeiro na Luces, traducíamos ao castelán e publicábanas ao castelán, e, bueno, a raíz diso, pois, xurdiu un proxecto que a min me pareceu moi divertido, que foi nas pasadas eleccións á Xunta de Galicia, desde público pedironme perfis literarios dos candidatos. Eu dixen que sí, porque, bueno, pues un é autónoma e ten que facturar. Pero, claro, dixen que sí, e logo dixen que será un perfil literario. Ao final fixen, pois, o que me deu a gana. O que le Feijóo, que le... Non, eu empecé a meterlles citas de, digo, en Madrid non coñecen a literatura galega, entonces, pois, houve algún candidato que falei do Porco de Pé. Don Celidonio e, bueno, estas cousillas. Entón, ao final fui metendo citas de libros importantes da literatura galega relacionándoos con cada un dos candidatos e das candidatas, e a verdad paseino moi ben, tamén me deu moito curro, pero paseino moi ben. Entón, a raíz de aí, un pouco compaxino escribir en castelán, que eu vamos, con dicirches que eu estaba na carreira en Enxeñería de Camiños e tiñamos un 99,99% do profesorado castelán falante, os meus apuntes están todos en galego porque eu facía traducción simultánea, porque non podía concibir estudar en castelán, pois, para mí foi un reto. Entón, tamén, ás veces, é un reto, non? Intentar sair de cousas que xa fago e intentar facer cousas novas. E, bueno, a revista Luces sempre me permite unha cousa que a mí me gusta moito é o espazo. Non, que ás veces parece que o xornalismo tamén vai moi rápido e teno para xa e non te pases destos caracteres, e a min a Luces sempre me deixa reflexión e tempo e espazo para o que eu quero explicar ou contar, pois, mira, isto vamos cho cortar porque xa non nos cabe, non? Eu que se me permita explicar as cousas tal e como quero, que moitas veces non se pode facer en un Reels ou en un vídeo de TikTok, pois agradezo moitísimo. Eu teño un problema e é que non vivo en compartimentos estancos. A miña vida vai toda así, amontonada unha por riba doutra, non? Entón eu non acabo de saber que lle achega a miña disciplina literaria, a disciplina a mellor xornalística, ou pásame igual tamén coa esfera docente, é dicir, eu vivo todo así en mistura, non? E, por exemplo, hai algo que me resultou fácil, por exemplo, cando comecei a escribir as colaboracións, que, por exemplo, esa limitación de espazo. Eu sempre fui así como moi sintética, e máis sempre direi que non daría escrito nunca a gran novela galega, porque a mí se me fan moitas páxinas, non? Eu son de se podo metelo en 2 páxinas, non o meto en 5. Entón, esa concisón que eu realmente xa utilizaba en poesía, ou que utilizaba nos relatos, ou nesa maneira extraña que teño de escribir, pois, levada ao artigo, é moi cómoda, non? Porque eu teño 2.530 caracteres. 31. Non, eu cumplo, ademais eu son disciplinada, nin eu cumpro, non lle fago nin 29 nin 31, os 2.530. E parece que non, pero claro, é unha práctica que vai dun lado para outro, non? Esta práctica da concisión, da escolla da palabra, porque claro, cando tes ese pouquiño espazo para decir todo o que queres decir, hai que seleccionar, hai que escoller que dis e como o dis. Entón, iso é como un vaso comunicante que vai dunha parte a outro. Iba a dicir o da disciplina, que acabei de dicir Antía, falaches ti antes, porque si é certo que teño un prazo de entrega, que teño unhas datas concretas, eu para a escrita non teño iso, porque eu non, pois, non son autónoma, non teño que, podo escribir cando me pete e publicar cando me dé a gana, non teño esa urxencia, e en cambio no xornalismo teño que entregar en prazo. Pero tamén a verdade é que esa disciplina tamén a traballo noutro lado, porque a mí me pode a Nujalla,
que eu admito, e vou a un obradoiro de escrita para disciplinarme e escribir polo menos todas as semanas un pouco. Non é verdade que escribo todas as semanas un pouco porque me obrigo e tal. Entón non sei moi ben cal é a conexión, porque eu vexo que están así como moi intercaladas todas estas cousas, non? Os libros moitas veces que selecciono realmente os saquei da biblioteca escolar da escola, porque mellor os collimos como novidade para a escola, quero dicir, entón o que me chama resulta que o que recomendo esa semana, ou porque o leo a miña rapazada no club de lectura e esmolou, e entón digo, pois bueno, recomendar pois o queren poñer noutra escola ou tal e cual. Quero dicir que está todo tan interconectado que non acabo eu de ver que influe en que, non? Ismael? Pois eu pese a que na miña vida tamén está todo moi interconectado e moi atrapallado, eu diría atrapallado na miña vida. Non, no mío son interconectado. A miña sí, eu Yo falo por interconectado min, que eu falo estás por min. moi fino. Sí que fixen como este esforzo que en realidade é tramposo, recoñezo xa, de pensar que aportou o xornalismo á literatura, non? E despois a viaxe inversa, pero cando pensaba no que lle aportou o xornalismo á literatura, evidentemente volvía a sair a palabra disciplina, que foi unha das tres que lexín e que agora o deu sair, e eu aí estaba vendo todo o tempo a parte positiva, non? Disto que acaba de decir un pouco Susana, e Antía igual, de obrígate a escribir, obrígate a sentar e obrígate tal. Bueno, pareceme ben, aínda que eu penso que a min a literatura sempre me obrigou a situarme, non? Eu sempre, a máis, é o que defendo, que a miña necesidade de escribir nace da necesidade de saber onde estou, quen son, en que lugar ocupo, o sea, cousas moi fundamentais, unha persona profundamente desorientada. Entón, de aí nace esa necesidade de escribir. Pero, unha vez entra a colaboración, e a máis iso, no meu caso, é unha colaboración que xa se leva dando, xa vou facer 4 anos, xa, e xa son como 100 e moito, case 200 artigos, xa son moitísimos. Para mí son moitísimos, e a máis ten unha cousa escribir nun digital, que non hai límite de palabras, entón iso tamén fai que eu, dependendo da semana, escriba pois 500 palabras ou 1000. Claro, iso tamén é un pouco tramposo comigo mesmo. E entón pensaba que a disciplina estaba moi ben e que querer tomar posición respecto dos feitos estaba moi ben, pero unha das principais cuestións que lle aportou o xornalismo á miña experiencia literaria diría que é a noción do cansazo no xornalismo respecto do non cansazo na literatura. É dicir, eu, cada certo tempo, sinto cansazo de ter que escribir. Sinto cansazo de ter que expoñerme, sinto cansazo de ter que tomar posición, sinto cansazo de ter que buscar un tema, unha ancoraxe, non? En cambio, cando teña sorte de ter algún período no que de maneira habitual podo entrar a traballar no documento no que estea traballando literariamente, non sinto ese cansazo. Hai para min aí unha diferenza que ten que ver, creo, con como no xornalismo quizáis o mundo se fai algo moito máis inmediato, moito máis presente, non sempre amable, non? E que parece que está respirando demasiado perto de ti, non? E a literatura non necesariamente é sempre así. Non necesariamente me colle sempre nese momento. Claro, estou falando desde un punto de vista que pode resultar moi pouco interesante porque é o do escritor, que é un punto de vista minoritario respecto dos lectores e das lectoras, non? Pero dende o punto de vista de quen escribe, para min é así. É dicir, se algo me aportou o xornalismo dentro da escrita literaria foi esa conciencia do cansazo, por un lado. E por outro, algo que despois retomarei, que é que me fixo recoñecer que ambas comparten para min unha noción idéntica, senón a mesma, do concepto de verdade. É dicir, eu manexo o mesmo concepto de verdade na literatura e no xornalismo. Exactamente o mesmo. E iso foi sorprendente para min. Chegar a esa conclusión, non? Chegar a ese lugar. Grazas. Tiña a pregunta inversa agora, que sería que achega a vosa experiencia literaria aos medios de comunicación. Creo que en parte, corrixídeme se me equivoco, Susana contestou, dixo que o seu era unha mestura variada. Antía contestou parcialmente, creo, pero igual querea
redondear? No, eu creo que é unha linguaxe máis sensible e reflexiva, que volve a fiar coa primeira pregunta, non cas 3 palabras. Eu creo que o feito de vir do ámbito literario moitas veces me fai determe no texto como, bueno, pois isto se o leo en alto non me funciona ben, que é algo que ao mellor se viñase directamente do xornalismo, pois ni me pararía a pensar isto en alto soa ben, soa mal, que máis dá, non? Eu creo que iso. Ves, ahora foi un breve e conciso eu. Eu creo que volvemos a Ismael, que nos deixara aí uns petiscos Sí. a inversa, non? Eu son moito de facer os deberes moitísimo. O elemento chapón que É no verdad, vivimos, que o vive vivimos. en nos Claro, eu teño este elemento permanentemente. chapón, a mi Monse dixeme, pensa nisto, pensa niso, pensa naquilo, e eu veño como... Non, pero... Bueno, sí, en relación co que dicía antes, non? Coa cuestión da verdade, foi curioso, hai unha reflexión que a mí me gusta moito de Alejandro Zambra, que está sobre todo presente na última novela en Poeta Chileno e no último libro que é Literatura Infantil, libro moi bo. E nas dúas, de feito, como que introduce en Poeta Chileno e despois o desenvolve, Zambra fai unha defensa da relación da ficción coa verdade. E o que di ele é que a él lle gustaría que a palabra ficción no imaginario colectivo estivese moito máis acaroada a palabra verdade que a palabra mentira. Non? Ou seja, que cando a xente escoita a palabra ficción ou pensa na palabra ficción, pensase na verdade e non na mentira. E curiosamente, a min, o hábito de escribir columnas de opinión ou artigos de opinión me conduciu a esta conclusión totalmente. Non? A idea de que había aí algo que compartían e que tiña que ver, pois, outra vez, non sei se con esta toma de contacto, con este facer pen, non sei, pero hai algo que comparten que é precisamente o real, o contacto absoluto coa realidade. Pensaba niso e despois pensando en que lle aporta a literatura ao xornalismo no meu caso, eu diría que principalmente independencia, que é algo que en xeral sinto que me caracteriza en calquera lugar no que estea, pero neste caso moito, porque eu empecé a colaborar dunha maneira moi azarosa, o sea, conto sempre unha historia moi breve, que eu empecé a colaborar como unha historia de amor, é dicir, eu namorei dun xornalista e entón tiña que pensar intereses en común. E entón, claro, un interese en común podía ser que eu quixese escribir, claro, que eu quixese escribir para un xornal, cousa que nunca se me ocorrera ata ese momento. Smart. Entón dixen, pois mira, vou intentar escribir algo, non? E a partir de aí empecé a escribir, cal foi moi azaroso e movido pola verdade. Tampouco te crees que tanto, pero foi movido pola verdade. E en calquera caso, o feito de chegar tan desinteresadamente a este lugar Bueno, desinteresadamente. No, claro, desinteresadamente en canto lugar, sí. Quer decir, Perdón. al diario cheguei desinteresadamente despois. No, Se saíra mal non quere decir que falas desinteresado. No, porque de feito vos contar unha cousa. A prova de que o meu interese non estaba ali é que no diario sigo. Vale, compramos xo. Entón aí xa, pero o feito de chegar así desta maneira dicía, fixo que sempre fose moi consciente e sigo sendo da independencia, é dicir, eu escribo ali porque me dan ese espazo, pero se en algún momento ese espazo desaparecese ou non quixesen contar comigo ou algo que eu escribise non puidese ser publicado ou todas as posibilidades que vos poidan ocorrer, sinto que non perdería nada. É dicir, sinto que a miña relación coa escrita en xeral é suficientemente abondosa, é suficientemente, non sei, é-me suficiente co que eu poida escribir, o sea, é-me suficiente con este caderno, non? E iso aporta moito, e en ese sentido é unha reflexión que veño facendo nos últimos anos e que a relación da miña literatura co espazo que eu ocupo no xornalismo, con ese espazo público que pode ser un medio de comunicación, é a mesma que a miña literatura ocupa pois respecto das institucións ou respecto, por exemplo, claro, eu estou nun xornal no que hai unha liña política moi marcada, incluso un estilo dentro dos artigos de opinión moi determinado, non? Sobre todo no caso dos colaboradores de Madrid, pero eu sempre fixen o que quixen e vou seguir facendo sempre o que queira porque non me sinto atado a iso, e ao contrario, moitas veces sinto que a altura dos medios de comunicación ou a altura dunha institución ou a altura do que queiramos pensar mídese
polo grau de tolerancia que é capaz de ter respecto desas persoas independentes, deses elementos culturais ou o que sexan, que deciden reivindicar e manter a súa independencia. En ese sentido estou moi feliz, non, de colaborar no medio no que colaboro, porque sempre foi así. Grazas, Ismael. Pensades que unha escritora, un escritor debe posicionarse ante o que está ocorrendo no noso día a día? E como influe isto nas vosas colaboracións? Recoñezo que cando pensei esta pregunta pensaba no típico debate entre si os poetas debesen escribir poesía social ou non, cando é necesaria. Vai un pouco por aí, non? Pero, dado o momento que estamos vivindo tan convulso, gustaríame afondar un poquinho nisto. Pois eu puxen un sí rotundo porque, ao final, non posicionarse, pois, tamén é facelo, non? Entón, o que non teño moi claro é o contexto de onde é máis acaído facelo. Por exemplo, eu posiciono moitísimo, máis do que debería, según algunha familia ben intencionada que me di por que publicas tanto en redes, estás te expoñendo? E eu, bueno, porque teño moito tempo libre. Spoiler, non o teño, pero ao final procrastino moito, non? Entón, eu sí que me posiciono sobre todo nas miñas redes persoais, nas miñas redes sociais persoais, pero tamén nos meus textos, porque ainda que fale dun tema en concreto, ao final todos os temas da vida, non, se van entrelazando. Eu non intentei, non, porque sí que algún texto que teño feito onde hai algunha reivindicación de algún textiño que teño de, por exemplo, a beleza nas nenas pequenas, non? Que agora que son nai, teño unha nena de 2 anos, me perturbaba moitísimo que a miña filla non paraban de dicirlle que guapa, que guapa, que guapa. Eu terá algo máis que ser guapa. É moi simpática, o que pasa é que ten vergonza, non che fala, pero se sempre estades dicindo que guapa, que guapa, que guapa, pois é moi guapa, que vou dicir eu, pero terá algo máis. Non, entón, pois sí que é certo que escribín un texto pensando niso, e sí que notei, non, como que xa algunha editorial dicía, es que tiene mensaje. E yo, claro que ten mensaje, quero dicir, non. E sí que dixen, cheguei un momento ao meu ordenador e dixen, Antía, vamos a escribir sen mensaxe. E tardei 5 segundos en dicir, como se hace eso? Eu non sei facelo. Ao mellor hai xente que sabe facelo, pero eu non sei facelo. É certo que tamén cada vez noto máis esa fatiga de o mundo vai á merda, entón eu só quero descansar, descansar máis que estar pensando sempre en que podo facer ou que podo aportar eu á sociedade para evitalo, non? Ás veces dicía a cómica Enar Álvarez que en verán que podemos deixar un pouco de facer o feminismo todo o tempo e simplemente pasar dos imbéciles, non? Mas que explicar aos imbéciles por que son imbéciles, dicir, chica, estás en vacaciones, desconecta un poquito, non fai falta que estés explicando todo o tempo, ti tamén tes dereito ao descanso, non? Pero claro, eu non sei facelo de outra forma, non? Por exemplo, a min afectoume moitísimo o xenocidio en Gaza porque cando comezou, bueno, xa ven de moi lonxe, non? Ven de hai moitos anos, pero digamos, cando foi a este punto álxido do 7 de outubro, eu tiña un bebé de 2 meses no colo. Entón, eu cheguei a ver imaxes horribles e eu con o meu bebé no colo, coas hormonas a 1000 despois do posparto, pois eu foi a primeira vez que me sentín tan mal por ver un telexornal, por exemplo. Ou xa deixei de velos, pero puñía a radio, non? Ou puñame podcast que ao final pois falaban da actualidade, porque eu tamén estaba na casa e non quería perderme do que pasaba fora da miña casa, non quería perderme o que estaba a pasar no mundo, e ao final, claro, sí que me viñeron moito estas preguntas de teño que falar máis disto, teño que apagar a tele, apagar a radio para poder eu ter unha saúde mental mínimamente estable, que podemos facer, non? E ao final que fixen? Pois escribín diso porque, bueno, para exorcizar un pouco os demos, e a pregunta que me veu despois de escribir diso foi, serviu de algo? Pois seguramente para o conflito en sí non, pero para min sí. Pero é que tamén, o que dicía antes ao comezo, non? O silencio tamén é unha resposta, e é unha resposta que eu, desde logo, non quero dar. Estaba pensando uns actores, unha parella de actores
que non sei en que premios foron, bueno, unha gala de premios, non sei se foron nos Goya ou en unos premios de actores, que dicían que, bueno, que se viñan a rir un pouco dos que levaban o pin de Gaza porque estábamos en unha entrega de premios e non en unha manifestación. E ao final, pois dicías ti, pois estás dicindo ti máis con esas declaracións, supostamente, para non entrar e para non posicionarte, pois xa te estás posicionando ti máis que os que levan un pin de unha sandía, non? Entón, pois, como eu non quero, silencio para mí non é unha resposta válida, pois, ao final, pois, escribo e creo que me sirve máis a min que a nada do que pase no mundo, pero, bueno, ao final, se me serve a min, eu tamén estou no mundo, non? A pregunta era da... A pregunta era cal pensades que o voso rol No. fronte aos sucesos actuais e como pensades que influe na vosa escrita? É que, bueno, creo que é unha pregunta falsa porque non hai non posicionamento, sempre te estás posicionando. Outra cousa é que explicites, que eu creo que... Perdón, a pregunta non é como vos posicionades, senón que é, máis ben, cal pensades que é o voso rol? Si nesas colaboracións pensades que debedes tratar asuntos actuais. A ver, eu fago recensións de crítica literaria. E sí que moitas veces me ateño a actualidade. Pode ser unha tontería moi grande, se toca Antroido un libro de Antroido. No. É dicir que sí que evidentemente, pois, poñendo o mesmo exemplo, non? De hai un xenocidio neste momento, hai unha chea de obras que tratan esos temas e que podes recomendar, por tanto. E sí que é unha maneira de colocarte no lugar e no mundo. E sí que é necesario virarse á actualidade, non ser escravos dela, tampouco, nin escravas dela, no sentido de que temos que ter aire para respirar, pero sí que é certo que estamos no mundo, vivimos nel e o mundo está alrededor nosa, e non podemos subtraernos a ese mundo, é imposible, non? E, por exemplo, eu que teño que seleccionar, por exemplo, libros para recomendar, non? De literatura infantil e juvenil, que tamén pésalle en riba outra vez ese tópico da pedagogía, non? E da pedagogía como algo negativo e como é ese mensaje como algo negativo, non? E a min me interesa moito precisamente colocar, non, obras aí que nas que claro que hai pedagogía, nas que claro que hai mensaxe, non? E nas que claro que hai algo que podamos aprender delas, non? Tamén para contrastar esa idea, non? De que es que a literatura infantil está toda pensada para aprenderlle aos meniños como teñen que ser ou como teñen que, non? Bueno, aí ti sabes, non? Que esa señora experta no tema. Ela é a experta en literatura infantil e juvenil. Entón, claro, eu aí o que me interesa é colocar en riba da mesa obras que sí que nos sirven para entender o mundo en que vivimos, para entender as situacións que temos na nosa volta e que nos sirvan para poder traballalas coa rapazada, non? E que poidan entender o mundo no que están vivindo. Os pais e as nais agradecemos. Claro que sí, moitísimo, non? En moitos sentidos, non? Aparte, é moi divertido porque te acompaña despois ás veces a polémica, non? Na miña escola este ano temos como tema transversal a diversidade sexual e de xénero e tivemos unha escandaleira no Festival de Inverno porque houve unha obra de teatro cunha crianza trans e houve familias que, home, facer eso un Nadal noutra época do ano, pero un Nadal... Moi pouco cristiano. Home, o Nadal é para o qué? O Nadal é para o palomo. O Nadal é para o qué? Entón, claro, a resposta foi facerlle unha guía de lecturas LGTBI para crianzas. Porque, aparte, a excusa que nos mandaron á escola era que esas cosas son para traballar na casa. Entón, a balar de volta folle, bueno, para os que querades traballar eso na casa, tomade estas lecturas todas, non? Entón, aí é onde estás intervindo e eu creo que é esencial intervir nese sentido. A selección fixena eu en lecturas. E o balar mandino, non? A ver, entón, quen traballou na casa, que traballen, pero con libros axeitosos, non? Podesme mandar a min ese mail? Si, home. Temo colgada na web. Mándoche. Ismael.
Pois eu, por non repetirse moitas cousas, entendendo precisamente que non nos preguntabas polo conflito entre poesía arraigada e desarraigada nos anos 40. Gustaríame moito, Que pero eso é outro sería melón fantástico para outro outra melón. mesa. Pero entendendo efectivamente que isto non ten que ver con posicionarse ou non posicionarse, porque non posicionarse en si mesmo é un posicionamento, etc. Sí. etcétera, e non caer un pouco nestas tautoloxías, pensaba moito en dúas cousas. Unha, onde nos posicionamos, nos temos a oportunidade, eu por lo menos, temos a oportunidade de posicionarnos en uns medios de comunicación que teñen un prestixio, que teñen unha veracidade, non? Un respeto por parte dos lectores ou das lectoras. Isto é interesante. Por que? Porque, por exemplo, eu son unha persoa que se posiciona de maneira, creo que bastante contundente nos meus artigos de opinión, pero mellor non me posiciono moi a miúdo contundentemente nas redes sociais, por exemplo. Por que? Porque para min as redes sociais son eses falsos espazos públicos, porque son esas empresas privadas, Sí. onde todo o mundo ten un perfil que sinte que é persoal, pero que bueno, o sea, de persoal non ten nada porque non me pertence, isto xa para empezar, non me pertence nin a mí, nin a miña comunidade, nin nada de nada. E que eu podo empregar puntualmente como ferramenta, pero quizáis non é o espazo no que eu persoalmente me queira posicionar, non? Entón, aí sí que sinto que a labor que se fai dende os medios de comunicación é importantísima respecto destes posicionamentos políticos. Ou destes posicionamentos do tipo, bueno, sí, políticos, claro, do tipo que sexan, non, políticos. E pensaba tamén que ás veces existe esa opción maravillosa de guardar silencio respecto de algunhas cousas, non? A min hai un artigo que me encanta, que é un artigo de Belén Gopegui sobre Carmen Martín Gaite, onde fala da arte de dicir que non, de todas as cousas que Martín Gaite dixo que non, e de todos os espazos nos que non quixo estar. Que é algo moi revelador. E este artigo, que repito que vos recomendo a todos a lectura porque é maravilloso, un artigo que publicou en El País, empregou no fai moi pouco nas súas redes sociais Ana Campoy, que é unha autora moi coñecida de literatura infantil e juvenil, pero que fai pouco publicou unha novela de adultos maravillosa, que é El paracaidista, e que últimamente pois ten sido convidada a raíz desta novela a falar nalgúns espazos, non moitos, pero sin algúns, alrededor da memoria histórica. E, bueno, non sei se sabedes, pero fai pouco houve un debate bastante interesante que incluiu a moitos escritores, señores de renombre, todos eles escritores e señores e de renombre, en torno á memoria histórica, non? A resposta da Ana Campoy a todo isto, despois de ter publicado El paracaidista, etcétera, foi compartir este artigo nas súas redes sociais. A mí pareceme importante tamén decidir onde non se quere estar, de que debates non se quere formar parte, con quen non se quere entablar conversación, en segundo que termos, non? Iso tamén me parece interesante de traer, esa toma de posición dende a negatividade ás veces. É que iso, bueno, non sei se podo... Sí, por suposto. Que digo, iso tamén reflexionei eu moito, sobre todo hoxe en día, na sociedade na que vivimos, que eu creo que é a sociedade do foco de atención, que moitas veces non é debater con outro ideas contrapostas, sino que ti me estás propoñendo un debate, ou ti propós un debate sobre algo que realmente non, a priori non parece conflitivo, pero se ti polo foco aí, a cuestión é por que polo foco aí, non? Entón, non aceptar estar baixo ese foco casi é ás veces máis importante que ir a expoñer as túas opinións, que poden ser maravillosas e moi curradas e moi sisudas, pero a cuestión é por que estamos poñendo foco nun determinado tema que, hasta que usted, señor, me habló de esto, yo non sabía ni que existía, non? Entón, sí, eu reflexionei moito sobre iso e dino a las drogas, pois dino non? Que a estar nos espazos que non tes que estar. Que pensades que procura o lectorado que abre o xornal pois buscando os vosos artigos de opinión, as vosas reportaxes, as vosas críticas? Ou dito de outra maneira, pensades para quen escribides? En quen é ese lectorado modelo? Porque antes Ismael dixo algo que me deixou super triste, morreu un paxariño, cando dixo eu escribo tamén para ese 25% da mocidade que se considera fascista. Bueno, eu levo incluso un pouquiño máis alá, non? Porque eu recoñezo que son o tipo de lectora de artigo de opinión que vai ler a quen opina como a ela. Ademais, non oculto, necesito como reafirmarme, entón, vexo un artigo de Ismael e digo, ai, Ismael, sobre a vivenda, encántame, a ver,
martes pola mañá, vou aquí e atopo confort en que as miñas opinións se vexan referendadas. Igual é moi básico isto, pero creo que moito lectorado de artigo de opinión e mesmo de crítica literaria ou de crítica fílmica fai iso, Totalmente. non? E agora sí, empezamos por ti. No, pois douche completamente a razón. De feito, bueno, esa é a base de... esa é a fórmula do éxito. É dicir, hai moita xente, eu sinto, a min o tipo de xornalismo de opinión que menos me interesa e que no medio no que eu traballo campa moitísimo, é efectivamente de dar a razón máxima, cargar a tope en contra de algo ou de alguén que é o inimigo dese momento, etc. etc. Eu reconhezo que a mí iso non me interesa nada, non? O sea, eu non... adoito buscar perfis de colaboradoras e de colaboradores que no momento no que todo o mundo está escribindo sobre un tema, escribe sobre outra cousa, ou que mesmo agarda unha tempada para escribir sobre iso. Eu, de feito, intento loitar moito contra que os meus artigos cando se escribo me parecen urxentes. Intento loitar moito contra esa idea de urxencia, que creo que é unha idea que está moi ben no xornalismo, porque o xornalismo traballa coa actualidade, non? Pero que eu, como fago artigos de opinión e ademais son escritor e tal e cual, podo permitirme non facer iso, non? Ou sinto eu que me podo permitir porque, repito, como son independente e non vivo disto, que isto é moi importante neste caso, pois podo permitirme non entrar nesa urxencia. Que creo que pode buscar alguén que lea os meus artigos? Non sei. Encantaríame pensar que a xente que leo, pero sei que é falso, encantaríame pensar, pero sei que é falso, que a xente que leo os meus artigos busca o mesmo que a xente que lee os meus libros. Que buscasen algo parecido. Non sei dicir exactamente o que, pero esa, non sei, esa independencia e esa compañía tamén, ou esa voz, porque eu sí que me sinto moi identificado na idea de precisar desa compañía, que creo que máis que alguén que che dé a razón, precisas sentirte acompañado ou acompañada nun momento determinado. Esa función sí que creo que me gusta cumprila. Agora, a outra, a de estar refrendando unha postura nun momento determinado, é algo do que intento fuxir. O mellor por cobardía miña, non sei, pero non me acaba de interesar. Non me expliquei ben, máis que reforzar unha postura, aínda que ás veces é como que me den a razón. Sí, esa validación, sí. Atopar un espazo no que ti te recoñezas. E vou poñer como exemplo as columnas de Laila Guerrero en El País, que é unha das miñas articulistas preferidas, que non tratan temas da actualidade inmediata, pero que hai un espazo de confort. Pero creo que iso se parece moito. Pero, por exemplo, xusto no exemplo que acabas de poñer, que é Leila Guerriero, que a min tamén me alucina e supoño que a calquera que a lese, non sei, se hai algún detractor de Leila Guerriero, por favor, que batirémonos en duelo ao final da xornada, aquí na Praza do Obradoiro. Pero, claro, precisamente, que me gusta a min de Leila Guerriero? A voz. É dicir, gustame a voz, gustame a súa literatura. O sea, Leila Guerriero, eu leo co mesmo prazer os seus artigos que non sei que terán 300 palabras que La Llamada, que é un libro de 600 páxinas, non? Bueno, a min gustaríame que alguén buscase iso no que eu escribo, encantaría. Antía. Mira, eu teño aquí un espazo en branco moi grande que pon. Iso me gustaría saber a mí, jaja. É o que pon. Entón, a ver, é certo que como empecé na literatura antes que nos artigos de opinión, eu creo que hai moita xente que busca nos artigos de opinión continuar novelas que remataron e xa teñen un fin e quedaron querendo ler máis e buscan nos artigos de opinión algo que non sei eu moi ben se van a topar, eu creo que non, porque, bueno, eu son de facer, cando fago artigos de opinión, perdo a conta de cantas veces entro no INE ou no IGE, porque me gustan as estatísticas, os números, as tendencias, non? Entón, claro, facer iso para a literatura eu non o fago, entón, ao final, non sei se buscan lerme a min, non sei se buscan que a escritora Antía Yáñez pense como a eles. Creo que hai moitos que buscan, a ver que ha dicho esta imbécil,
para poder rajar dela, que deso tamén temos. Vale, había un que dicía que as miñas columnas de opinión eran un consultorio psicolóxico, algo así. Non lle siguen o xogo porque quería caso, pero estuve a punto de dicirlle, por suposto que sí, levo invertido moito en psicólogos como para que non se me note agora, non? Se fose o contrario, sería unha vergoña para min, non? Entón, bueno, tendo en conta que os artigos estes os escribo para xornais online e quedan aí no inframundo da rede, que ás veces nos achega cousas moi boas, pero outras veces pois as redes sociais están inzadas de trolls, bots, etc. Iso sí que notei moito desde que escribo unha vez ao mes nun xornal de tirada estatal. Cando ese xornal comparte cousas que eu escribo, que todos os que comentan, eu creo que non me coñece ninguén, pero bueno, cando comparten os artigos que eu escribo e lle sacan como un titular moi xugoso, a mí encanta vir ver as respostas das persoas, bueno, persoas por chamarlles persoas, que a mellor son máquinas, non? Pero ofendidos, cando é un titular. E moitas veces o que fan é ofenderse polo titular, cando dentro do artigo, porque eu son moito diso, o que fago é dicir A e B, e C toda a vez, ao mellor dicir que non estou de acordo co titular, pero a vez dicir que pode ser, entón que está dicindo cousas nos comentarios que eu digo, este non o leo, este tal, pero... Entón non teño moi claro se teño que ao final isto é como os influencers, tú ven a comentarme que me sube el engagement, de total, tanto me dá, quero dicir, se me entras aos artigos para poder rajar cos teus amigos, estás me dando visualizacións igual, para min está ben que así despois, ao mellor hasta podes subir ou pedir unha suba de caché, quen sabe, non? Porque teño moitas visitas. Pero sí que tampouco escribo eu así, porque cando escribo non intento, ves que hai persoas, hai mulleres, pero sobre todo son homes, que cando escriben opinión o que buscan é a polémica, pola polémica, non? Eu sí que fuxo diso, máis que nada porque a mí no meu día a día eu non vou pola rúa querendo pegarme coa xente que me has mirado mal. Eso había xente que o facía na miña adolescencia que non era eu, vale? Pero iso de me ha mirado mal, miroume mal, entón quedamos hoxe ás 5 da tarde para pegarnos unhas hostias aí na Praza Mariñeiro, pois eso xa, non, pasou. E se non o fago na miña vida real, porque debería facelo, non, na vida virtual. Non escribo así, pero eu creo que sí que hai moita xente que vai buscar, ti dicías que buscabas nos artigos que che confortasen na túa opinión, e eu creo que hoxe en día non sei se a balanza se estará inclinando para o lado contrario. Xente que busca nos artigos de opinión alguén a quen botarlle pestes e dicir este que está diciendo. Eu fixen algunha vez, ler a xente coa que non estou, non comentarios, pero si ler a xente coa que non estou para nada de acordo, pero que me atopo no móvil dicindo, a ver que dices este imbécil, e me lo leo, non? E ao final fago un exercicio de como rebatiría eu a este señor se tivese un espazo de opinión en un xornal, que ao final volvemos ao mesmo, non entro porque eu non vou pola rúa escoitando conversas e dicindo que acaba vostede de dicir co que non estou eu de acordo, bla, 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 non? Pero sí que vexo que no ámbito da opinión que se fai moito. Diso sí que intento fuxir, así que os que veñen buscar polémica aos meus artigos, espero que non a atopen moito. Susana? Eu non teño nin idea. Eu sei que dos Sermos non me votaron, non? Cada ano van renovando mellor columnistas e a min sempre me propoñen que siga. Entón, supoño que a alguén lle interesa que este aí. Eu, evidentemente, o meu interese é chegar a... Estou exercendo de mediadora e o meu interese é mediar e, por tanto, chegar ao público que pode interesarlle, non? Neste caso, as familias, por exemplo, as mestras ou tal, non? E o que se espera de min, eu en negativo sí que diría, non tanto mellor nas columnas dos Sermos, porque as columnas dos Sermos, bueno, xa dixen antes, teño 2530 caracteres unha vez ao mes. Entón, é un espazo moi limitado, moi pequeno, e eu decidín que, é unha decisión miña, persoal, quer dizer, non é que eu teño absoluta liberdade para facer o que me pete, pero si é certo que a nivel persoal eu reflexionei e decidín que eu aí non había espacio para a recensión negativa, non? Que se un libro infanto-xuvenil non me gusta, non o recensiono, pero non o recensiono negativamente aí, porque teño moi pouco espazo para argumentar, non? Entón é un espazo para estimular
non? E para animar en positivo a ler algo que a mí me pareceu que tiña algo interesante, non? Non é así na sega, non? Eu reservo o mellor para recensións o mellor de corte así máis crítico, o espazo da sega, pero precisamente pola cuestión dos tempos e do espazo, non? Aí non teño límite de caracteres, e aí non teño tampouco marcas temporais de unha vez ao mes, unha vez a semana, fago cando me peta. Entón me permite reflexionar con moita calma como quero dicir as cousas e me dá moito espacio para dicilas como quero. E sí que é certo que eu creo que hai certo público que espera de min esas recensións negativas, sabes? E non me gusta nada iso. E máis, corteime de facer o mellor algunha porque non quero que se espere iso de min, non? É dicir, esperan o morbo de esperar a ver a quen pon podre Susana, non? E a ver como destripa e apuntámonos a carnicería se esa persoa nos cae mal, ou ao revés, se esa persoa nos cae ben, machacamos a Susana por meterse con alguén tan importante ou que nos cae tan ben. Entón, e ese é unhas expectativas que eu creo que sí que hai moitas veces con respecto ao que escribo sobre literatura que non soporto, non? Porque eu non entro... Eu cando recensiono unha obra, estou recensionando unha obra. E o que para min, como crítica literaria, neste caso feminista, é posicionada en certo espazo, o que significa para min esa obra. En ningún momento estou entrando en liortas de... Bueno, en liortas de mundillos literarios ou de mundillos editoriais, non? E hai quen busca iso, e non me gusta nada. E ás veces teño pensado moito se escribir ou non un texto precisamente porque non me apetecía entrar o mellor nese tipo de cumprir ese tipo de expectativas na xente, non? Que despois me aburre, porque, a ver, hai algún libro que teño unha gana de destripalo, sabes, de cajón diola este libro. Pero bueno, sí que é unha expectativa que a mí non me agrada nada. Isto creo que daría tamén para outra mesa redonda, porque creo Unha que moi aquí grande. hai varias persoas na sala que temos o sinsabor de ter feito unha crítica negativa a un libro mal entendida, a un libro e non ou a dos ou a tres, vamos, pero e que se entenda moi mal iso, non? E facer unha crítica negativa tamén é un exercicio de responsabilidade. Non vimos aquí neste momento a falar diso, pero creo que tamén é un tema moi interesante que hai que pero eu creo que comigo sí que hai esa expectativa na gaveta. Pero eu creo que contigo hai porque faz a crítica negativa moi ben, eres moi retranqueira. Pero dá igual, quero dicir, que se espere de ti que fales mal, a mí me fastidia moito. No, eu espero de ti retranca. Non quero dicir que se espere de ti iso é fastidiado, non? Porque non é iso, eu non é o que falaba, por eso escollen tamén ao principio a palabra dignidade, non? Eu quero que me fagas unha... Eu defendo a dignidade da miña literatura, entón, que só se me recorde que fixen esta recensión negativa, esta de 30 que fixen esta negativa desta obra, que aparte fixen por algo en concreto, que procurei explicar o mellor, non? Entón, sí que é unha expectativa que non me gusta nada. Eu, a verdade, estou desexando que me fagas unha crítica negativa, porque son moi... Que mala, Creo que Ismael tiña... eu quería só apuntar unha cousa a respecto do que dicía antes, Antía, de que efectivamente cada vez é máis común recibir odio, non? Unha vez faz opinión. Sobre todo se non és un home blanco, cis, heterosexual. Bueno, home blanco e cis podes ser e recibir odio. Pero non, tens que ter el compendio. Sí, no, entendo, a ver. O último dixo heterosexual. Sí, escoiteino. No, pero quero dicir que... No, e a máis, por exemplo, e supoño que Antía igual, seguro, eu teño supercollida a agulla de marear do odio, non? O sea, hai determinados temas e enfoques que aseguran un odio inmediato, e hai outros que tamén son polémicos, pero dos que pasan máis, non? O sea, se tú escribes sobre... Claro, o sea, hai un artigo que titula Os homes calados, que é un artigo que a máis me trouxe con moitas alegrías por o traballo en centros, etc., que é un artigo que parte dunha premisa bastante facilona, que é a idea de que o feminismo salva, sobre todo, vidas de homes, non? Porque os que máis morren por morte violenta son os homes, os que máis adiccións padecen son os homes, os cárceles están cheos de homes e non de mulleres, etc., non? Bueno, ese creo que é o artigo eso, e a vivenda, sobre todo se aplico a vivenda a Compostela, son, odio asegurado, non?
Pero a base de... Eu levo bastante mal estas cousas, non odio, pero prefiro non lelo. De feito, nunca leo nin os comentarios do digital, o sea, paso sempre destas cousas. E cando pasa algo especialmente heavy, me adoitan avisar dende a redacción, non? Como decir, oia, pasou isto, que sai, ou fulanito ou menganita que ocupa un espazo de moita visibilidade, dixo isto, non? Bueno, pero respecto disto, unha cousa que sí que sinto é que, claro, pasa unha cousa co xornalismo, sin ser eu xornalista ni nada diso, pero pasa unha cousa que o xornalismo xa non se distribúe a sí mesmo. Os meus avós durante moito tempo tiveron un bar no que se vendía La Voz de Galicia e se lía La Voz de Galicia. Unha das historias máis emocionantes que eu teño é que a miña avoa lía moitas veces pola mañá La Voz de Galicia seleccionada por si mesma, o sea, non na lianteira, sino que facía unha selección para a xente e lelo en voz alta, que é un recordo increíble, non? Algo que facía por respecto á xente analfabeta, que eso era increíble, non? O sea, que no momento no que eu entendín eso, moitos anos máis tarde, xa me volou a cabeza. Pero aí a xente achegábase, mercaba o xornal, decidía que ler, que non ler, etc, etc. Claro, eu, salvando os 2 xornais nos que entro querendo e vexo a portada e non sei que, o resto todo das noticias que eu leo me recomenda ou o meu buscador habitual, que é Google, ou as miñas amizades en redes sociais ou as redes sociais elas mesmas. Que quere dicir isto? Que hai un filtro extra entre o xornal e os seus lectores. E, polo tanto, hai alguén que está distribuindo unha información e non outra. E hai alguén que busca que se dean uns debates e non outros. E que se dean nuns termos e non noutros. E daí que sinto eu que nace moito deste odio e desta belixerancia, que estou moi de acordo con a tía. Creo que moita xente busca ler, o sea, é tan fácil como saber canta xente te lé, non? Que tráfico tivo o teu artigo, e desa xente, o 90% da xente que decidiu comentar, decidiu insultarte. Entón, isto é froito de algo, e non é froito do xornalismo. É froito de outra cousa que se interpón entre o xornalismo e os seus lectores. Bueno, hai que reflexionar tamén sobre iso, non? Sobre esas canles, que creo que é algo que ademais está chegando á literatura, o sea, que creo que non era así ata non fai moito, pero que cada vez tamén está chegando máis á literatura. Xa está demostrado que os algoritmos decatáronse de que cando había algunha publicación ou che salía no feed algo co que ti non estabas nada de acordo, que te enganchabas e te quedabas moito máis tempo nesa cousa que non estás de acordo, que as cousas, non? As cousas que nos indignan xeran moito máis engagement que as que, ai, mira que ben, que bonito, seguinte, non? Entón, pois, ao final, sí que estamos, o algoritmo está favorecendo iso, que o algoritmo, falamos do algoritmo, pero o algoritmo o programa en persoas, Claro, son uns señores en concreto. Más señores que señoras, sí. Clarísimos señores. Seguindo un pouco esta liña, quería que me contasedes pois, que artigo ou colaboración lembrades especialmente e por qué. E se algunha destas pois, vos trouxe algún que outro quebradeiro de cabeza. Susana. Mira, empezas por mí. Sí, está Non empezou por ti ninguna vez, Está lle dando variedade, Montse. Quebradeiro de cabeza. A ver, eu recensións evidentemente as que fago que teñen corte negativa as penso moitísimo máis que as que buscan recomendar, porque evidentemente ten que ver iso coa responsabilidade e co feito de que eu tamén son escritora. Eu sei o traballo que dá escribir un libro, sei, porque os fago, non? É un traballo grandísimo. Entón, cando decides o mellor decir que un non che gustou, creo que é moi importante saber decir por qué, ou porque che parece inadecuado, ou porque non che parece acaído, non? Entón, é certo que son textos que me levan moito máis traballo, moitísimo máis, que un texto en positivo. A parte, eu son entusiasta, non? É dicir, cando algo me gusta, non teño problema ningún para encontrar en 3 segundos as cousas que me flipan, non? Entón, me resulta fácil. Cando algo non me gusta, é ao revés, porque moitas veces algo non me gusta non acabo de ver por qué, non? E entón, claro, tes que darlle moitas máis voltas e despois explicalo, non? Entón, evidentemente, esas foron así como as máis dolorosas. Probablemente a última recensión negativa que fixen probablemente foi a que máis me costou traballo. E probablemente foi que a do libro de Yolanda, o de rimas, economía e rimas, non? E probablemente, bueno, levei tamén bastantes lavazadas, non?
pero tamén quedei tranquila. Quero decir que é un traballo moi pensado, moi ruminado, non? Bueno, dado moitas voltas, dado a ler a moita xente, non? Porque necesitaba non que fose avalado por alguén, senón que fose ao revés, non? Que alguén me dixera, que aquí isto está explicando mal, ou isto non se entende que estás dicindo, ou isto, pois, eu non o vin no libro, ou tal, non? Que tamén o fago, é dicir, eu, cando a responsabilidade lévame moitas veces a partillar os traballos antes de publicalos, non? Que eu creo que tamén iso é, ter unha rede, nese sentido, é importante, non? Porque contrastas ideas e opinións. Pero ao mesmo tempo esa sensación de pasalo mal facendo e ao mesmo tempo sentir a necesidade de facelo, porque tes que romper coa incomodidade do silencio, de quedar calada, non? Cando non estás mellor conforme ou de acordo con algo. Entón, ao final, asumes, non? Os danos e perdas que poida implicar facer algo así, e tamén eu creo que tamén ten algo que ver co que decía antes Ismael da independencia, non? Eu podo permitirme, que moitas veces cando fago é por iso, porque sei que teño mellor compañeiras que lles gustaría falar e o mellor as súas circunstancias económicas, laborais ou tal, pois non editoriais, non llo permiten. Eu, como son a rente grata que non ten quen lle publique e tal e cual, que máis me dá. Eu non perdo nada. Entón, bueno, pois vou eu. Fago eu, veña, que total eu non perdo. E que parece unha tontería, pero é así. É así, non? Entón, bueno, eso é o máis complicado a veces. E teño que descansar moito entre unha e outra. Porque como son tan destroyer cando as fago, quedo eu destruída e tal. Entón, teño que ir moi despaciño, non? Cando fago algunha desas gordas e descansar despois unha temporada. Porque sí que é certo que é duro facelo, non? Grazas, Susana. Mentira. Eu non busquei unha que me Ai, non, busquei, eu encontrei na hora. quebra-cabezas. No, digo que me centrei na primeira parte da pregunta. Vale. Porque teño memoria selectiva, entón borrei a última. Entón, centréme no de algo que lembremos especialmente, por que? Entón eu puxen, xa me fun directa. Teño un artigo de opinión que se titula Medrar, que se publiquei na revista Luces, que falaba da morte de meus avós maternos. E foi un artigo que non planifiquei, que me saiu así con moita das vistas, que escribí moi rápido, e foi un pouco porque miña nai pediume algún texto para poñerlles na tumba. Entón, ao final, dixen, bueno, imos poñer aí, eu quero que non o lea só xente que vai ao cemiterio a ver a meus avós, que xa é moi triste, que non, que saia en máis sitios. E tiven a sorte de que quedou finalista do premio, que non me deron, por suposto, pero que sí, na entrega de premios íamos os 3 finalistas e tiven a inmensa sorte de que o leu unha persoa en alto. Esa persoa, non me lembro do nome, sinto moito por... Era muller, pero non me lembro do nome, porque eu estaba moi nerviosa, porque ao mellor ia ganar 10.000 euros, que non. A ver, eu iba moi ilusionada, pero xa sabía eu que eso non iba a caer, non? Pero bueno, a ver, unha vai ali e sempre ten la ilusión. Tamén compras a lotería do Nadal. Claro, veste arriba. Claro. Entón fomos ali a gala e ver o texto, o sea, eu escribín o texto saiu de min e eu lín o texto varias veces, pero nunca escoitara na palabra de outra persoa. E era, iso, non me lembro do nome da miña porque estaba moi nerviosa, pero era xornalista ou era locutora de radio ou era unha persoa que sabía pronunciar, falar moi ben. Eu si leo eso en alto, non me queda nin a metade de ben do que fixo esa muller. Entón, sí que foi un momento de eu estar ali nas butacas así, medio chorando, dicindo, ai, por favor, que non me enfoquen agora, nin me saquen unha foto, porque... Entón, iso sí que o lembro con moito agarimo, por suposto, pois está ali, creo que o plastificou miña nai, está ali, na lápida. Grazas. Pois eu escollín como de cada extremo, pero os dous teñen final feliz, sí, hai un artigo que eu escribí, bueno, a ver, o primeiro artigo que escribín era un artigo que se titula O éxodo gay,
e que foi un artigo que me trouxo moitísimas alegrías porque moitísima xente me escribiu para contarme a súa historia e a mí non hai cousa que máis me guste no mundo que a xente me conte a súa vida. Isto é así, o sea, encántame que e sobre todo encántame que descoñecidos me queiran contar a súa historia. É unha cousa que me fascina desde sempre. Supoño que por medrar nun bar, non? Que non era un lugar moi adecuado para un neno pequeno, pero que, bueno, de un adulto xeitoso, as cousas como pero escribo moitas veces dentro do colectivo e moitas veces cunha perspectiva un tanto crítica. Entón, hai un artigo que publiquei no 2024 que se titulaba Non o chamedes orgullo, se ides convidar un facha, e que facía unha crítica da celebración do orgullo no Concello da Coruña. Que, bueno, é un festival que se chama Atlantic Pride, etc., que como cabeza de cartel levaba as Nancy Rubias de Mario Vaqueriza. E isto pasou como un mes despois ou así daquela foto de Mario Vaqueriza a camiseta de Legión, bueno, e todo o discurso que sabemos sobre que se vivía mejor nos 80 que ahora, bueno, todas estas cousas, non? Entón fixen todo un artigo que criticaba esta decisión e foi un artigo moi difícil un pouco tamén polo que dicía Susana e moi meditado porque eu sabía quen era a produtora detrás do festival, coñecía xente que traballou e que traballa nese festival, organizando ese festival e despois a todo isto sumouse que naquel momento o Concello da Coruña era unha das principales entidades patrocinadoras do Festival de Cultura que celebra el Diario unha vez ao ano e que se iba a celebrar ese ano na Coruña, dalí a un mes, non? Entón foi moi guai ver que cando o artigo saiu me caeron paus por todos os lados, me escribiron, o sea, decir, sobre todo a nivel persoal me chegaron moitas mensaxes de pobres organizadores, non coñeces. Bueno, non creo que sexan moi ricos tampouco os produtores, pero por un lado chegaron mesas, pero por outro lado tamén me chegou o reforzo de dicir, o meu xornal publicou, non? Sabendo que esta é unha crítica a alguén que agora mesmo está patrocinando e está apoiando un evento importante dentro do xornal. E tamén foi guai ver a outra parte, que ver toda esta xente que o mellor ia participar disto moi alegremente, cousa que tamén me pasou, e de repente decidiu reflexionar e decir, pois o mellor estaría ben non ir a ese concerto ou estar ali e marchar nese momento, non? Bueno, que creo que foi unha cousa que xa vos adianto que non pasou, houve moi éxito de público, por suposto. Pero bueno, en calquera caso a mí serviume. E despois no lado super luminoso, unha das experiencias máis emocionantes que levo vivido eu como escritor, ou que levo vivido algo que eu escribín, mellor dito, foi que no 2021 publiquei un artigo que se titula O prestixio unha conversa entre adultos, que foi o texto escollido para o exame da PAU de galego do ano 2022. Entón, isto foi moi emocionante porque eu pensaba que para mí o punto de partida dese artigo fora falar con alguén que tiña 7 anos, 6 anos, cando aconteceu a catástrofe do Prestige, que vivía na Costa da Morte, cuxa familia se dedicaba ao mundo do mar, e que non era capaz de recordar nada sobre o Prestige, absolutamente nada. Entón, claro, foi super emocionante pensar que toda esta xente que nacera no ano 2004 tivera que ler ese artigo e pensar sobre a desmemoria en torno á cuestión do Prestige. Pensar que todos estes adolescentes, todas as adolescentes moi nerviosas que non reflexionarían nada naquel momento, se tiveron que enfrontar ese texto onde había unha palabra Prestige, que por e outras palabras, e varias palabras máis, nunca máis, e outras que lles soaban de algo, que non lles resultaban cómodas e que probablemente, na inmensa maioría dos casos, non sabían asociar co evento, non? Coa catástrofe histórica, coa catástrofe natural histórica que iso foi. Para mí foi super emocionante pensar que puiden colaborar en que toda esa xeración comparta ese recordo, o recordo de ter traballado ese texto ese día. Para finalizar, dunha maneira áxil e por si alguén do público tamén quere intervir, quería preguntarvos, porque nesto de camiñar as lindeiras entre xornalismo e literatura temos autoras e autores que son grandes referentes. Cales son os vosos? A quen non nos perdemos? Isto é como nos debates políticos. 30 segundos cada un e facemos rolda. Eu recomendo moitísimo. Bueno, para min, referente máximo, porque ademais sinto que dinamita todo o que poidésemos estar falando hoxe e abriría mil canles distintas, sería Pedro Lemebel, non? Que creo que facía as crónicas máis maravillosas do mundo mundial e que todo o tempo fixo, nunca distinguiu o que era literatura do que era xornalismo, do que era reivindicación, do que era nada. Entón, Pedro Lemebel totalmente, e despois
en activo. A mí gustaba moito un xornalista peruano, limeño, que se chama Joseph Zárate, que escribe moito sobre sobre o espolio natural no seu país e agora, sobre todo, en todos os países que atravesou o Amazonas. Gustaba moitísimo o que fai María Sánchez en Comer, en La Vanguardia, encántame o que fai. Gustaba moitísimo o que fai Miriam Ferradáns en Nos Diario, tamén. Sí, serían así como algunhas... Podería seguir. Algúns petiscos. Susana. Xa me roubou unha. Eu cando empezamos coa SEGA, eu acababa de ler os libros non obligatorios de Szymborska. E para min é o modelo... É dicir, eu cando lera ese libro, que aparte eu o lera pensando que iba a coñecer literatura eslava e ao final o que coñecín foi como construir un cenador en su jardín, para min foi así parecido a referencia a hora de construirme eu como crítica literaria, porque cadramos no tempo, non? Na lectura e da escrita. E despois eu teño así como... Eu teño dúas señoras aí que sempre espero. Unha é Miriam Ferradáns, que sempre espero a súa colaboración no Nos Diario, e a outra que tamén sempre espero, como a Auga de Maio, a súa colaboración mensal nos Sermos, é Olga Novo. E me parecen, que aparte é outra vez, son autoras xogando, son literatas xogando a xornalistas, non? Ou tal. Son dúas voces que eu non podo deixar de ler ningún mes e que me gustaría que escribiran todas as semanas. Facemos un chamamento dende aquí a Olga Novo e tamén eu creo que me sirve para facer ver onde hai mulleres escribindo e onde non, onde temos espazo para escribir e onde non temos espazo, non? Pero si esas dúas voces para min son... Creo que teñen un punto as dúas que parten do local, sempre parten do seu local de Bon e da Pobra do Brollón e consiguen falar do mundo, do que faja falta desde eses dous focos pequeniños de atención, e a min eso, sempre me emociona. A min sempre consiguen emocionarme. Cando eu dixen que me gustaba a crítica de Susana. Tamén lle leo a Ismael, o que pasa que a Ismael, como agora mesmo ando pouco en Twitter, antes cando saía, cando compartía, clicaba sempre, agora aí, entra pouco. Entón, teño que... O algoritmo de Instagram vai meter que amosar outra vez o que faz para poder eu ir a buscar. Eu tiña apuntado que digo, como non me diga Mons de falar primeiro, vamos a sacar. Que claro, non é unha persoa que siga escribindo por motivos obvios, pero é Begoña Caamaño, que eu cando lín a literatura de Begoña Caamaño foi como que me abriu os ollos dun xeito. É certo que aí sí que me fascinou máis a súa literatura que o traballo como xornalismo, pero claro, a raíz de entrar na literatura foi cando fui descubrindo todo o que fixera desde a súa posición de xornalista, non? Claro, que escriban agora, eu son moi fan de Claudia Morán e de Iria Veiga, que tamén escriben nós, pero non son escritoras. Bueno, vamos dicir outra maneira. Deberían escribir literatura, pero de momento non deron o paso. É unha que sí que escribe como xornalista e como escritora de novela, que é Marga Tojo. Me gusta moito. Marga Tojo. Bueno, moitas grazas. Temos 2 minutos. Se alguén do público quere intervir. Temos ali unha preguntiña. Falaxedes dos artigos que vos gustan máis dos que fixechedes. Quería saber se vos afecta moito se os vosos seres queridos non lles gustan ou, aínda peor, se non vos len. É que eu iba a ir a esa segunda parte, non sei se me len. Eu, na miña familia, debe de lerme unha das miñas irmás, pero o resto... Miña nai sí, é fan acérrima. Eu creo que a miña nai ten un arquivo secreto con toda a miña obra literaria. Dicir, cando me fajan a fundación ou algo deso van ter que falar con ela. Pero o resto da familia, a veces a frase a miña nai é hasta te leu teu pai. Como me dicindo, imagínate. Pero a mí non me afecta nada a familia nese sentido. Non
non sinto unha... Bueno, xa tive unha responsabilidade moi grande cando escribín o Seique, e superado ese momento xa non teño ningún tipo de expectativa familiar ni nada, nin eles comigo, non hai esa pulsión aí ou ese medo, non hai nada aí. Pois eu creo que meus pais si me len, pero pásame unha cousa, a raíz de que fixeras ti a pregunta, dame vergonza falar con eles do que eu escribo. Entón é como contrabando de drogas, tomado o libro ou vexo que ven máis historias en Instagram, pero non falamos diso. Na miña familia somos expertos en non falar das cousas que sabemos, pero vamos facer como que non as sabemos. Sí, eu creo que van porque, a ver, na familia, isto non o reproduzades, vale, diante de meus pais, pero na miña familia materna eran 3 fillas e as comidas de Nadal eran unha familia do PP, unha familia do PSOE e unha familia nacionalista. Entón, aí tiñamos que rematar o Nadal sen matarnos. E teño que dicir que, visto que polo mundo, somos unha familia que se leva moi ben, porque seguimos quedando. Entón, é certo que meus tíos si compran os meus libros ou lles regalo os meus libros, pero agora mesmo, se tivese que facer unha aposta, eu diría que non os len. Pois eu, claro, eu empecé a escribir de adolescente para gañar premios literarios e ter cartos para comprar as cousas que eu quería comprar. Porque son unha familia, verdad, de clase traballadora e moi traballadora e con moi poucos recursos. Entón, esa historia fai que, desde que eu era pequeno, meus pais sempre respetasen moitísimo o feito de que eu escribise. Eu recordo sempre que se a razón de que eu quedase ata moi tarde, coa luz encendida, non sei cando fose, que estivese lendo ou escribindo, todo estaba perfectísimamente ben, non? Todo estaba ok. E agora mesmo segue sendo unha cousa parecida coa escrita. Eu escribo moito, precisamente porque necesito facer pé, escribo moito sobre meu pai, miña nai, miña irmá, bueno, isto en xeral, na literatura e no xornalismo tamén. Entón, moitos destes artigos teñen traído grandes alegrías, por exemplo, pois que un día meu pai chegase á empresa na que traballa como repartidor e todos os seus compañeiros lesen o día antes a miña defensa dos Riders, que se titulaba Coidar dun descoñecido, e que emocionados lle dixesen a meu pai que se sentiran moi recoñecidos, que tal, e teño vivido todo o contrario, que unha persoa para que miña nai traballou lle fose dicir pola rúa que non a trataran tan mal, non? Como parecía que se insinuaba no artigo, cando non se insinuaba nada diso, que tamén, claro. Pero teño vivido as dúas cousas, e aí o que eu agradezo sobre todo é o feito de que eles sempre mo contan e nunca mo contan como un reproche, senón que mo contan como unha anécdota que nace a raíz daquilo que eu escribín, porque hai como un respeto moi grande na miña familia por iso, pola escrita, porque entenden que, aínda que a día de hoxe para nada é o meu medio de vida, pero entenden que é aquilo que me mantén con vida, de alguma maneira, non? O sea, que é unha parte fundamental da miña aposta neste mundo, o sea, escribir. Vale, moitísimas grazas ás tres por esta conversa tan interesante e damos paso á seguinte mesa, entón. Ai, máis, mira que non, xa está. Normalmente traigo toallitas para a miña filla, pero hoxe... Es que, donde estén. Verche paso. A la señora mayor. No, pero...
Falábamos pola mañá con Manolo que viña na festa da UIS, por a festa da UIS de Sala Freguilla flipando, non? E ao final, a UIS, ese aspecto secundario que nos queda a ver, claro, eu xa iso, unha página que te podo achegar a non me interesa nada Quedamos aquí. Ai, porque eres novo e moderno e tecnolóxico, non como las señoras de mediana edad. Sabes que temos cuadernos con dibujitos. Sí, tendo a debuxar durante as entrevistas porque os entrevistados din cousas moi pouco interesantes. Bueno, pois moi boa tarde de novo. E a derradeira, non sei se dicir derradeira, porque é a última mesa da xornada, pero non creo que non debemos concibila como derradeira, porque desta xornada eu creo que poden sair tamén moitos apuntes, non, para vindeiras reflexións desde o marco do Consello e desde o marco desta definición de lindes, non? Este buscar os marcos do xornalismo da literatura. Esta mesa leva por título Xornalistas no prelo, nós tamén opinar. E somos 4 xornalistas na mesa, aquí somos maioría. Están canda min, pois teño aquí a meu carón a María Solar, que coñecémola polos medios públicos galegos, polo zigzag da Televisión de Galicia, xornalista
é bióloga tamén de formación, escritora con unha trayectoria máis ca ampla nos medios audiovisuais. Coñecemos a súa carreira nos medios públicos, como a fixera tamén Begoña Caamaño, e aparte pois ten unha boa listaxe de títulos de literatura para adultos, de literatura infantil e juvenil, algúns tan coñecidos e tan recoñecidos como tan vendidos, lidos como Os nenos da variola, por exemplo, O meu pesadelo favorito, non? Ou As horas roubadas, digo que son libros que nos resoan a todas. Ao seu carón está Santiago Jaureguizar, que naceu en Bilbao, porque os de Bilbao nacen en Bilbao. É importante. Que é importante. Iso é o máis importante que fixen. Ou Acaba de ocurrir. naceron en Bilbao. Que traballa como redactor del Progreso, onde coordina o suplemento semanal que creara no seu día Ángel Fole, Taua Redonda, ahora mesmo na sección de local, foi reporteiro de provincia moito tempo, debutou como novelista con Freedom Speak, e despois viñeron outras cantas novelas para público adulto, para público mozo tamén. Moitas delas teñen esta ligazón co traballo de reporteiro de provincias, non? Que é tan interesante. Reporteiro de provincias, aquí tamén é a escola de Nicolás Carreira Pena, que se non o coñecen aínda, pois estamos aquí para no intre de facelo coñecido, que é xornalista, comunicador e escritor. Quizáis a súa voz lle soe porque durante a pandemia con outros dous colegas pois creou o podcast Café Derbi 21, no? Que tivo unha vida, non iba a dicir efémera, porque para o que o formato dos audiovisuais en galego, 4 tempadas, toda unha historia de permanencia. Iniciouse no Progreso, traballa actualmente na sección de local e La Opinión de Coruña, colaborador en Hoi por Hoi Cadena Ser como prescriptor cultural, e está neste proceso, non? Despois de 2 residencias artísticas na Fundación Antonio Gala e no Gallás, de dar o paso á publicación de ficción e tamén de poesía, que son, falábamos, non? Tanto nas sesións da mañá como de tarde, desta voz poética no que se escribe neste sentido amplo da palabra, pois, bueno, aquí tamén Nicolás está neste proceso, non, de publicar ahora mismo tanto na narrativa como na lírica. O xornalismo, non, como exercicio empírico, nace da cabalo dos séculos XVIII e XIX. É un oficio debedor dunha era que é a era das exploracións científicas, moi vencellada, por certo, a estes procesos coloniais do seu tempo, que ten moito que ver con esta literatura de viaxes daquel momento, destas persoas dos países europeos de clase acomodada que facían estes grandes tours, non? Que esta viaxe, penso, de Mary Shelley, Lord Byron e compañía, polo mundo adiante, contando cousas e que tamén é debedora do traballo de campo antropolóxico, tal como o define Malinowski, no ir, ver e contar. Nesta autoridade de estar no sitio e contar desde unha posición que non ten por que ser un desplazamento necesariamente físico, aínda que naquela altura era un desplazamento físico, implicaba este desplazamento físico. Naqueles xornais, deste principio da modernidade, cando aínda non tiñamos, non? Morto de todo o antigo réxime, convivían os textos literarios, estas novelas por entregas como as que publicaba Dickens, con texto, estes xéneros do xornalismo que estaban tamén ao nacer. Pero a novela tamén era un xénero moderno, en construción, non? Os lindes naquela altura eran moi permeables. Se pensamos no noso contexto un pouco galego, os textos de Lamas Carvajal saen o prelo primeiro no tío Marcos da Portela, non? No medio de comunicación, que como textos literarios, non?
E estas xa son preguntas non retóricas. Ángel Fole era contista ou era xornalista? Escribe Cunqueiro máis ficción nas crónicas do Sochandre ou que escribía no Faro de Vigo? Falábamos pola mañá, non, daquelas fantasías que escribía Cunqueiro no Faro de Vigo. Digo, podemos empezar un pouco aquí a abrir o debate. Quen empeza? Bueno, mirad para min todos. Entendo, ben. Bueno, boa tarde. Moitas gracias por estaren aquí. Confío en que lles sirva para ganar moitos créditos nas súas carreiras. Digo isto porque eu teño estado aquí nesta mesa e falando diante de unha sala chea de xente. Eran todos rapaces, todos estudiantes, os que non lles interesaba un carallo que estábamos contando, pero daban créditos. Non sei, habría que recuperar isto de alguna forma para que volva un pouco ter máis vida a isto, non? Bueno, a primeira cuestión era sobre Fole e sobre Cunqueiro, se eran xornalistas. Bueno, ambos os dous traballaron en xornais, pero eu creo que non eran xornalistas ningún dos dous, nin tiñan a máis mínima intención. Fole estuvo traballando no periódico no que traballo eu. Bueno, teño que pensar que neses anos, ahora debemos ser como 60 ou 70 personas traballando, facendo un periódico, pero nos anos que traballaba Fole, nos 60, nos 70, 80, debían ser 10 ou 12, entón, claro, digamos que se multiplicaban o traballo, non? E entón Fole o que, bueno, eu revisando sobre todo números de Táboa Redonda, un pouco por recuperar o seu espírito cando volvemos facer o suplemento cultural do periódico, atopaste con un Fole, bueno, noticia non dá ninguna. O que fai é, sobre todo, colle o ABC e o copia directamente, non? Exposición de Mussorgsky o concerto de Mussorgsky en Madrid, ou exposición de Paul Klee en Madrid, entonces méteche aí 100 líneas copiadas directamente sin ningún pudor. El usa varios pseudónimos, por isto que digo, non, que teñen que multiplicarse para facer o xornal. E usa varios pseudónimos, como, bueno, hai algún famoso, como Neomandro, algún así. E o que fai no periódico é recordar cousas de Lugo Vello, é dicir, anécdotas, personaxes, sucesos do Lugo Vello, cousas realmente divertidas e moi ben contadas dese modo un pouco desleixado que tiña el de contar as cousas, un pouco caótico, pero moi plástico sempre, non? Que a min é o que me admira. Era incapaz de manter unha disciplina no estilo, pero claro, ten unha plasticidade que lle nace, que non ten nada que ver coa técnica. Eu creo que non tiña unha gran técnica, pero tiña un talento moito maior que a súa técnica. E entón, o que fai é eso, non? Pero noticias non atopei ninguna firmada por Fole. Depois tamén hai que ter en conta que nese momento, sobre todo nos anos 50, o xornal que se fai é un xornal con xente que entra na redacción ás 8 da tarde a contar unha historia que viu, o que interpretou, a lo que pasou. Pero, bueno, de aí a comprobalo, pues, tampouco se molestaban ir facelo. E outro caso é o de Cunqueiro, falamos ahora. O Cunqueiro tampouco lle coñezo ninguna noticia publicada por él. Cunqueiro era un señor maravilloso, fantástico. A súa muller, bueno, xa sabes, ten escoitado Nicolás moitas veces. A súa muller estuvo casado con él durante moitos anos, até que xa non puido máis. O resumen do seu matrimonio era es que Álvaro non dixo unha verdad en su vida, non? Entonces, Álvaro, pues, é un señor que no Faro, bueno, acabou sendo, ele entra no Faro de Vigo un pouco polas amizades que tiña, e acabou sendo director do Faro en 1965, cando o que era director daquela, Agustín Cerezales ou a Dolores, te saudei. Agustín Cerezales marcha para Madrid e entonces insiste moitísimo en que sexa director Cunqueiro e a editora, doña Joaquina, non quería que fose porque debía coñecelo un pouco. Ao final acabou sendo director. O seu papel como director empezaba a unha da tarde cando se reunía cos periodistas un pouco para saber que iban facer.
despois iba a tomar os viños no Mosquito, xeralmente. E logo, durante 2 ou 3 anos, estaba tamén na hora de peche, pero chegou un momento en que se cansou de estar tan tarde, porque se pechaba, claro, un perico peche son a mañá ou as 2, entón ele non estaba para esas cousas, entón deixou de ir ao peche, ao final iba a 1 da tarde, e o que se ocupaba fundamentalmente era de facer os horóscopos, que eu non atopei ningún, pero deben ser maravillosos. Ocupábase de... Porque hai un xénero dos moitos xéneros que inventou Cunqueiro, un xénero propio que é o horóscopo sobre fútbol. El facía horóscopos cos que iba a ser resultados, os equipos galegos gañaban sempre, era porque interpretaba a Capricornio, Leo, as conxuncións de astros, entón gañaban sempre os... Bueno, poñía que gañaban sempre, logo non acontecía, é dicir, o Pontevedra nunca gañaba o Real Madrid. Pero el, cando lle botaba en cara eso, el decía que interpretara mal a conxunción de astros que había ese día, non? Interpretara o sábado por domingo, bueno, se equivocara. E logo que fai tamén fai moito traballo de traducción de textos estranxeiros. El sabe francés, pero el traduce do francés, do alemán, do italiano e do inglés, porque tiñan diccionarios, tiña 3 diccionarios, e logo tiñan unha imaginación moi grande, non? Que lle provocaba a veces problemas con xente que realmente sabía inglés ou alemán. Pero, bueno, el dicía que non lle pagaban para ser traductor, que lle pagaban para ser periodista, pero, bueno, se inventaba os pés de foto que viñan polas asencias, inventaba sin ningún problema, non? Cando Kissinger vai a China a falar con Deng Xiaoping, pois ele inventa que un embaixador que é un empresario de Pensilvania que vai falar co Gardán do Palacio Imperial secreto este, non? Inventa moitas cousas. Entón, bueno, eu creo que son 2 autores que a mí me parecen, bueno, vamos, eu admiro moito a ambos, pero non creo que teñan nada que ver co periodismo. Aparte de que tiñan nómina, pero vamos. Sí, porque falábamos iso esta mañá tamén, non? A idea de que o xornalismo é o traballo profesional e pagado nos medios de comunicación. Eu creo que hai moita confusión do xornalismo, que é o xornalismo máis no tempo das redes, non? Hai que poñer marcos, pero tamén tampouco demasiados marcos, non? Somos moi de establecer os marcos de cada un. O sábado eu entreguei un mestre Mateo o mellor comunicador que este ano non decidiron na Academia, que era Xosé Ramón Galloso. Xosé Ramón Galloso, que traballa nos medios, é un xornalista. Inventamos a palabra comunicador cando o xornalista non encaixa de todo, non? Un opinador, un colaborador, é un xornalista. Hai lugares que son difíciles, non? De establecer, opinar, colaborar. Non é o mismo, dende logo, que traballar nunha redacción onde ti tes que contar de maneira aséptica ou máis aséptica posible pois algo que pasou, non? Que acontece? Eu son bióloga, non? A parte de xornalista. Entón, lembro cando o debate estaba en onde está a vida, non? Un virus de ADN é vida, ten vida un virus que ten só unha cápsula con ADN, pero que logo apareceron os virus de ARN, que era moito menos. Iso tiña vida, non? Pero logo aparecen os prións, que era unha proteína que se replica, o do mal das vacas tolas. Entón, os límites, cando te pos a poñer límites, todo é confuso, non? E como agora hai moitos medios diferentes, hai moitos xéneros diferentes, ás veces temos dificultade, non? De establecelo. O que se chama xornalismo popular, as redes, non? Antes falábamos de se ti escribes o que che contestan. Por onde che contestan? Polas redes. Quen contesta polas redes? Non todos os que len o libro están falando aí. Algúnas redes son especialmente malignas, non? E maléficas. O que está máis motivado é quen quere montar bronca. O mellor tes o 90% que monta bronca, pero que leronte un montón de xente máis que non está aí montando a bronca, non? Entón, os límites do xornalismo son difusos. O xornalista do medio audiovisual, como a min, o traballo que eu fago, eu non teño que brillar. Quen ten que brillar é o meu convidado. Eu, para facer ben o meu traballo, teño que conseguir que unha persoa que entra en Televisión de Galicia, que nunca entrou ou poucas veces, que se senta ali, que lle pegan os focos na cara, que ten unhas cámaras enfocando, brille e sexa capaz de contar o que ten que contar en 8 minutos. E se non o fai, fíxeno mal eu, non esa persoa que non é profesional, non? Entón, o xornalismo é moi diverso.
moi diverso. E non temos que confundilo tampouco coas redes ou bueno, que é moi distinto. Pero tamén é diferente a escrita, non? Eu, cando escribín A culpa, chego a unhas xuntanzas que me fixeron en Cataluña con libreiros, e ven a presidenta dos libreiros de Cataluña e dime: bueno, María, e en que estante queres que pongamos a novela? E eu non entendía a pregunta. E o estante, claro, era en thriller, en negra, en contemporánea, e eu dixo, coño, eu non escribín pensando nun estante, non? Entón, os marcos son necesarios ata certo punto. O xornalismo do que falábamos antes era dos inicios. Era un xornalismo máis de crónica, máis de contar, máis aderezado tipo unha literatura. Eu penso que non é o que se fai hoxe en día, e o mellor hoxe en día, no tipo de xornais que temos, ten menos lugar, ou non tería esa cabida, non? Bueno, eu sinto moito por a librería de Cataluña que non tiña un estante que fora en galego. Había algunha librería que se conste, sí que había en Barcelona. E, bueno, eu para a cuestión sobre Fole, sobre o Cunqueiro, e tomalo como punto de partida para unha pequena reflexión, que nunca unha pregunta. Bueno, penso que intervén esta frase que ten Mercedes Sosa de que ela non era cantante, senón cantora, e eu penso que esta xente, máis que xornalista ou escritor, eran narradores e vivían máis que para contar unha verdade ou unha mentira, para contar unha historia. Se coincidía coa verdade, sería casualidade. E se coincidía con unha ficción, tampouco era por intención. Entón, penso que eles dous sentan unha escola ou abren unha porta a unha idiosincrasia propia do pobo galego que é o contarse e o contarlles aos dous. Vencen unhas barreiras da oralidade, poden a pasar ao papel, poden superar as limitacións do tempo, e de aí vimos nós, e eu bebo tamén destes persoeiros. Logo, a nivel individual, as xeracións medran en sistemas mediáticos. Eu son fillo dun sistema híbrido, xa moi líquido, onde as redes sociais actúan como un medio propio de comunicación, onde hai pequenas revistas, pequenos fanzines que carecen de apoio físico, de que xa comunican a través do digital, e ao mesmo tempo coexisten cun bello sistema de papel que oxalá nunca desapareza porque é un medio de persistencia de moita memoria colectiva, porque o digital, xa o falamos varias veces ti máis eu, non é todo permanente que nos prometeron. Entón, Fole e Cunqueiro perviven a través do que contaron, pero quen lembra todos eses outros compañeiros que publicaban nas mesmas follas de papel e con esa mesma relevancia? A mellor a historia tiña máis verdade, pero non estaba tan ben contada. Sí, el se non é vero é ben trovato, non? Que ao final acaba funcionando como gran máxima, ou este de non tengo pruebas, tampouco dudas, que funciona como máximo argumento de autoridade nas xeracións nativas digitais, se é que as hai. É habitual moitas veces inferir que os xornalistas acabades, digo acabades por escribir ficción, porque eu nunca escribín ficción, que ti eres xornalista e que debes como autor ou autora de ficción, pero é sempre así, porque ata que punto non alguén que ten a inquedanza por publicar unha novela, por escribir contos, non acaba no xornalismo por isto de decir é o sitio que me parece máis semellante polo que me van pagar un salario regular, un xornal. Por exemplo, xa sei que estou falando do xornal como este imaginario do mundo aínda herdeiro, non, desta galaxia Gutenberg, aínda centrada no impreso, un pouco na médula do sistema libresco publicación, que isto vai mudar moito toda a segunda metade do século XX e, evidentemente, non desde esta converxencia digital de finais do 20, principios do 21. Digo, vos a vocación era primeiro ficción, primeiro xornalismo. Calquera de De que vos. falamos sobre vocación? Sobre vocación, sí, no voso caso. Matemos os turnos, sí. Sí, que de momento sí. Non, é que aquí estou chupando o micrófono todo o tempo. Falamos sobre vocación de xornalista, de escritor. Eu estou en contra das vocacións, será porque non a teño. Igual porque eu nunca tuve vocación de nada. A vocación pareceme un síndrome capitalista horrible, non? De ter que ter unha vocación, un traballo, unha vida, eu que sei, a mí non me interesa nada deso. Pero bueno, atopeime que un momento en que estaba a pagarme os meus vicios como o de comer e ter unha casa, estas cousas. Entonces, pois eu
vocación nunca tiven de nada, pero casi por descarte acabei, bueno, como máis ou menos o que mellor se me daba era contar cousas, pois por iso acabei un pouco na literatura e no periodismo, non? Si me gusta contar cousas, o que decía Nicolás, a mí gusta moito contar rollos e ter alguén que nos escoite. E eu empecé a traballar no 92 en un periódico en Oviedo, na Nova España, e logo no 93 no Progreso de Lugo. E empecé a publicar no 95, bastante, xa tiña 30 anos. Bueno, vostedes ainda non naceran, casi ningún de vostedes. Pero nese tempo sí se podía máis ou menos intentar vivir de ser escritor, porque había moito máis cartos na sociedade, nas institucións públicas. Entonces había máis un ánimo por parte incluso das empresas privadas e dos bancos en crear unha vida cultural que non tivéramos por culpa da ditadura. E, bueno, eso ainda se arrastraba neses anos 90. Pasaran 15 anos da morte do pequeno de Ferrol, pero ainda se mantiña. Entón, era posible, e eu, de feito, estuve intentalo, e houve xente que o intentou e conseguiu, non? Estuve intentado, pero logo a min o de escribir literatura parece unha cousa aburridísima, non? E daquela, claro, non como ahora, que podes máis ou menos falar co teu teléfono e que che escribas cousas, había que sentarse a escribilas. E a mí estar só na habitación escribindo historias pareceme unha cousa soporífera, un asunto aburrido. A mí gustame inventar as historias e despois correxilas, eso divirtime bastante, pero paso intermedio non me interesa. E, bueno, creo que, non sei se respondín a isto da vocación, pois, eu, si, no meu caso, si son dúas cousas que están conectadas, supoño que falaremos despois disto. E si saltan unha de unha a outra, pero, eso, eu nunca teño vocación. Eu teño unha amiga libreira que di, eu creo que neste momento hai máis persoas escribindo un libro que lendo un libro, non? Eso tamén é así. Cando traballas nos medios atopas moitísimos egos e moitísima xente que te chama porque está escribindo a novela da súa vida e a longa noite de pedra, non? E a literatura universal e tal. A gran novela galega. A gran novela galega, efectivamente. Con esa intensidade, pero xente convencida, non? Entón, eu creo que o primeiro que me pasou na vida é que teño unha nai que agora ten 97 anos, está moi ben, que lee, pero non ten velocidade lectora, non? Miña nai non é analfabeta, pero é analfabeta funcional. É unha muller que, como tivo que ir ao extraperlo porque era a maior das mulleres, faltaba moito á escola, entón pode ler, pero non pode ler un texto longo, non? Foi criada nesa época. Entón, eu son filla desa nai que nunca leu un libro, nin sequera un dos meus libros, gustaballe que eu ler a cachos, claro, había libros que tampouco se podían ler, porque a túa nai hai cousas que non lle lees, non? Sobre todo das de adultos. Pero sí que ela tiña moitísimos contos e lendas, non? Entón eu pasei toda a miña vida que lembro de pequena bastante soa, porque había poucos rapaces por ali para xogar, e vin moita tele, papei moita tele de Dios, e miña nai contoume moitísimas historias, de todo tipo, reais, de mentira, todo se atrampallaba, e os mouros chegaban á catedral por un pasadizo que saía do lado da miña casa, e os escapados da guerra civil, contábame de todo, non? E eu creo que eso me quedou no ADN, e eu creo que o que son principalmente é unha fabuladora, non? Entón, cando cheguei á radio, porque eu entrei no xornalismo pola radio, entrei un pouco no espectáculo da radio musical, logo pasei á radio de contar, e pareceume maravilloso, porque a min o que me gusta é contar, non? Contar. Que pasa? Que cando cheguei aí había unha parte que non me completaba, e eu esa parte que completei, na radio, na tele, nos medios, ti contas o que pasa, e o que eu fabulaba conto nos libros, non? Entón, esa construción a min completoume como persoa. Eu creo que a vocación saiu dai. No caso de Nicolás, é un autor de non xornalismo aínda inédito, entón tamén me interesa este punto no que se fai
hoxe en día falaba Jaureguizar de como nos 90 había esta posibilidade, non? Que había esta vontade de crear e de poder publicar e como agora, estes anos despois, en que punto que faz ti como unha persoa xornalista que traballas en medios de comunicación para publicar ficción? Pois mira, vou responder ambas cuestións sobre a A vocación. Eu medrei nunha casa chea de xente que gustaballe máis falar que escoitar, polo tanto era un balbordo constante e miraras onde miraras había unha historia interesante a que atender. Entón, iso nutre un aspecto que é o ollo, de poso foco. Despois, moitos anos despois, no instituto, aprobei un exame por telo escrito ben, non por saber. Fun capaz de esconder a carencia de coñecemento a través da construcción sintáctica do exame. Un 5 raspado suficiente, que vale tanto como un 10 para que non gasta unha hora estudando. Aí descubrín entón que había un xeito de sobrevivir que quizáis o verbo máis axeitado neste caso. Sementaron en min esta vontade de contar historias e a maior das virtudes que existe para min, moi reivindicada por Fernando Ferrán Gómez, que é a concisión do esforzo. O xornalismo ou a literatura, pero principalmente o xornalismo como traballo que dá cartos. Poucos, pero para volver a sobrevivir. É a miña concentración máxima de esforzo, digamos, que reúne as miñas grandes habilidades nunha tarefa moi concreta que redactar e entón o resto da miña capacidade, das miñas enerxías quedan alleas para vivir, para facer a vida allea ao xornal. Entón o xornalismo concentra o mínimo esforzo, coa gran capacidade. Se tuvera que vivir de montar armarios, viviría, pero con moitas menos capacidades. E logo, digamos que o salto á ficción, no meu caso, e tanto ti como Jorge quizás sabio ben, si María pois ten unha vontade fabuladora, eu teño unha vontade exaxeradora. A exaxeración é a miña gran forma de comunicación e a exaxeración tamén é poñer o foco nun detalle, amplificalo, convertilo no arco narrativo dunha noticia, dunha reportaxe. A exaxeración é esa pequeno coeficiente de dilatación entre a verdade e a non verdade, que non a mentira. Entón, dar o paso á literatura era habitar ese coeficiente e atreverme a sair fora. Como se pode facer iso sendo xa un adulto funcional, non estando na universidade, non tendo unha rede monetaria ao teu arredor que che permita ter moitos hipervínculos na túa biografía de Wikipedia porque teu avó xa era alguén dentro do mundo ou da sociedade cultural? Como se fai? No meu caso, a través das fundacións e a través das institucións que teñen un ánimo de axudaros á mocidade creadora, bueno, por unha parte Antonio Gala e por outra parte a Fundación Gaias tamén na Cidade da Cultura aquí en Santiago de Compostela. Dar ese salto e baleirarme de voces que viven na miña cabeza, que me entorpecen a diario e que son as historias que verdadeiramente quero contar. Unha vez que están fora, grazas a Deus xa non viven en min, polo tanto vivirei moito máis en paz e animo a todas as fundacións do mundo a que chamen a miña porta porque siga habendo unha cantidade de voces inhabitables. Aparte, bueno, quen conocemos así un pouco a Nicolás, sabemos que, por exemplo, as historias da súa tía Purita Exacto. son fundamentais, non? No narrador que hai nel, tamén cando fai xornalismo, por exemplo. Digo que ao final tamén estas vidas, non? Esta forma na que somos debedores, falabades da oralidade, eu penso tamén nas coplas dos cegos, non? Que ao mellor tú, Anai, tamén nesas historias que convivían nela, tamén estaban esas coplas que se compraban e que se contaban, non? Nas feiras hasta ben entrado a segunda metade do século XX e que ao final acababan mesturando o lendario co relato de sucesos, que é un pouco como os Penny Dreadful do mundo anglosaxón, que ao final tampouco estamos tan lonxe nos xéneros. Falábamos de lindes, falabas ti dese mundo dos xornais, non? Donde estaban aínda cun queiro máis fole. Martínez Albertos, que é un señor que para quen estudiamos comunicación, pois é destos que é de primeiro de carreira, primeiro de periodismo. O Martínez Albertos era un dos tochos e o Miller son estes libros, non? Que toca ler nos temarios.
sitúa a cohabitación entre a literatura e o xornalismo na prehistoria do xornalismo como xénero. E afirma mesmo, a palabra xornalística é absolutamente incompatible cun ámbito creativo preconcibidamente poético. Ou se fai xornalismo ou se fai literatura, pero as dúas cousas á vez é imposible. Eu están aquí as filólogas, cos ollos así, abertísimos, porque, claro, é algo completamente... As ciencias da comunicación son ciencias, teñen un ámbito e disciplina académica. Depois vamos a debatir que tipo de ciencias son tamén e demais. Acabamos de falar da astroloxía, por exemplo. Penso, deixa unha de ser xornalista algunha vez cando é tamén novelista? Digo, no voso caso, existe algún interruptor, non? Que se vos acende, se vos apaga ou acende cando estades nun modo xornalista, modo novelista, vivides sempre nesta duplicidade ou nin sequera matinades ou cavilades niso, porque pode ser tamén a situación. Bueno, no meu caso é difícil. Pasaba ya a Cunqueiro, dicía, que culpa teño eu de confundir a realidade coa fantasía? Cando dicían que mentía, non? Bueno, para contestar a isto, como xa estamos reflexionando moito, a mí o de reflexionar aburreme profundamente tamén, como escribir. Entonces, voy contar dúas historias. Dúas historias que para mí son reais, pero bueno. Unha é que eu, un domingo pola tarde, despois de xantar en Lugo, un día de sol como este, así, bastante insoportable, estou dando un paseo eu só e non hai ninguén pola rúa e de repente, bueno, estou por dentro de murallas e de repente sinto un gran estrondo, un rebumbio moi grande, un escándalo de algo caendo. Entonces vou cara onde sentir o ruido, aos 100 metros máis ou menos, e atópame unha das grandes rúas da cidade, a avenida da Coruña, atópame que caera unha casa que se desplomara. Está dicindo que sí, ti sabes esta historia? Sei a casa que caeu. Ah, vale. É que... Por Lucense. Que Lucense, bueno, eso está bastante ben. Entonces, eu fun correndo e vin esa casa caída e claro, eu outro día estaba con... Isto foi hai 20 anos, así, non? Mais ou menos, ou 10, ou 15, non sei. Eu confundo os tempos. Bueno, vin esa casa caída e hai unha segunda historia. En Lugo temos un hospital novo, porque un hospital novo que ten unha capacidade de máis ou menos do triple da población que temos agora, porque nos 80 o Fraga, que é un señor que non sabía facer nada que fose en pequeno, fixo un hospital como para o triple de población, non? Que temos. Pensando que iba a medrar moitísimo Lugo, Lugo non medrou nada, afortunadamente. Está constringido pola muralla, non medra, está moi ben que non veña xente. E entón, na segunda historia, temos un hospital moi grande, inmenso, non? Entón, hai zonas preparadas con habitacións que a mí sorpréndeme, porque todo o mundo se queixa de que non hai habitación nos hospitais. En Lugo temos para prestar, se queren vostedes. E moitas pechadas, boa parte do ano. Sí, a eso me refiro. Hai moitas habitacións pechadas, preparadas perfectamente, non? Entón, hai unha historia dunha xente pobre que, bueno, que sabe que vive cerca do hospital, vive na Chabola, e un día, pois, ven que hai un sitio con habitacións novas, todo preparado, camas e todo. Entón, un día van coa comida, van co xantar, fan unha especie de xira, e entran por unha parte de atrás do hospital e entran dentro e se poñen a comer ali, e, bueno, está ben aquelo, todo novo, todo limpo. Entón, volven o día seguinte, non? O día seguinte van comer outra vez. E van quedando, van ali contando historias, mirando o móvil, estas cosas que fai, o ocio moderno. E entonces van quedando e ao final un día deciden quedar dormir, non? Porque as camas son novas e as sábanas están limpas e as cambian todos os días. Entón un día deciden quedar a dormir e quedan dormir, son 5 ou 6 personas con nenos tamén. E quedan dormir e non pasa nada, durmen. O día seguinte xa despertan e dicen, bueno, casi quedamos aquí, entón quedan vivindo ali. Estas dúas historias eu conteinas no periódico, dixeronme que era mentira, pero comprobo agora que non. Porque a da casa, eu busquei no periódico onde estaba esa noticia, non atopei, non sei, e pensei que foi unha imaginación miña. A outra historia, a do hospital,
a min insísteme en que non é verdad. Bueno, neste momento hai en Lugo, no Hospital de Lugo, hai un home que reparte na praza, fai reparto de paquetes, e leva ovos, e leva froita un xite pa outro de caixas, que se chama Manel. Entón, operaron hai 2 meses, e claro, é un home que non ten casa porque tivo a mala idea de incendiar a súa casa coa súa nai dentro. Entón, claro, a nai evidentemente non lle pareceu ben, botou, non? Entón, el operaron hai un mes, entón, deuse conta, igual que esta xente que falaba agora, deuse conta de que se vive moi ben no hospital. Entón, quedou no hospital, porque danlle 3 comidas ao día. Isto é certo, esta segunda parte da historia é certa. Danlle 3 comidas ao día, danlle a medicación cando ten que tomala, e claro, el non entende porque ten que marchar de ali. E, bueno, a historia que volvo, que me quedei sin contar ao final da historia. A historia desta xente que vive no hospital, que se quedou a vivir no hospital, foi contestada polo servicio de prensa do Sergas para desmentirme, cual me pareceu bastante mal. Pareceme que non funciona moi ben o servicio de prensa do Sergas. Con todo isto, quería contar que, claro, a min costame moitas veces distinguir as cousas que soño, as cousas que se me ocurren e as cousas que son reais. E o meu problema no xornal é que non me deixan mentir, isto está posto no meu contrato. Entón, creo que faríamos un xornal moitísimo máis divertido contando as historias estas, que as que son reais, pero bueno. E era un pouco a resposta á pregunta, non? Que, bueno, eu non o distingo, pero porque son torpe, non consigo distinguir as cousas. E a veces ocurresme cousas que penso que son reais, pero, bueno, menos mal que me confirmou alguén. Como te chamas? Ivana, menos mal que Ivana me confirmou, porque a mí, que levan 2 meses que me invento cousas. María. Para min é absolutamente diferente ser xornalista de ser escritora. Teño como en 2 caixóns, pero non de todo, e agora está o dos marcos, non? Outra vez. Entón, claro, cando eu preparo unha entrevista, un programa, o que sexa, falo nunhas claves, non? E cando me poño a contar unha historia, fago noutras claves de crear un mundo, de explicalo para que alguén se meta a máis de min, non? A vivir ali, a entendelo, a crear unhos personaxes con toda a profundidade psicolóxica que podo, porque traballo moito niso, non? Pero sí que hai cousas que sei que me empapan, non? Ou seja, refírome. Se eu estudei bioloxía e hai cousas desas que están no libro, ou se teño a familia que teño e iso faite ser dunha maneira como és, non? Como que vives, a túa historia vital, todo o que vives, o que amas, o que sufres, todo eso é parte de ti, non? Tamén cando escribes. Entón, o xornalismo é parte de min. Moi parte de mí, non? E xornalismo audiovisual, no meu caso, non? Entón, que creo que levo na escrita? Levarei máis cousas, pero, por exemplo, a concisión. Eu non son barroquista, non? Unha editora de Grijalbo unha vez decíame que eu metome a facer cho editing e non hai de onde quitar, porque se quito cousas vais a trama, non? Entón, son moi concisa, todo o que podo nas cousas que conto. Logo, eu son unha persoa dos tempos actuais, entón, igual que traballo no audiovisual, consumo moitísimo audiovisual. E iso imprégname. E non quere decir que ti non esteas facendo literatura, sino que algúns ritmos que estableces, non? Que logo a xente tamén ten a manía de dicirche que isto é unha serie ou isto é unha película. Oxe, escribeume Touriñán, que leu a novela última que saquei, e dime, a ver cando che fan a peli, que todo o mundo che ten que dicir eso, e hai cousas que sabes que non van ser porque non poden ser, non? Pero os ritmos, a maneira de contar, Narración escénica. ás veces eu penso moito en imaxes e creo que ten que ver co meu tipo de traballo, non? E tamén as obsesións, documentome moitísimo, ata das cousas máis estúpidas, ou seja, e máis absurdas, paso moito tempo niso. Pois nas horas roubadas había unha muller que collía unha demencia e eu vendo si no tempo que eu contaba era posible chegar a ese grau de demencia. Nesta novela aprendín a facer unha bomba, xuro que sei facer unha bomba. Na anterior unha momia non de Egipto, matar a alguén e que momifique. Ou seja, é documento todo. En Santiago debe ser complicado con esta humidade, hai que comprar moito deshumidificador. Pódese, pero sí, claro, con deshumidificadores. Entón, creo que eso sí que ten que ver. E, sobre todo, son moi consciente, cando escribo, de non vomitar información. Refírome. Toda esa documentación que eu levo para min,
estou pendente de non vomitala no libro. No libro ten que sair de outras maneiras. Cando fixen os nenos da varíola, estiven 12 anos documentándome, non? Porque daquela había bastante menos que agora. E eu sabía, por exemplo, pois como eran as amas de cría. Non vas a explicar como eran as amas de cría nos hospicios. Ti plantas ali unha ama de cría que está facendo unha escena que xa conta como funciona eso, non? Entón, bueno, pois é a maneira de que ti leves a literatura o que sabes, non? É distinto, para min eu separo. Separas completamente. E aquí, Nicolás, a tía Purita onde vive? Ui, a tía Purita Na vive... ficción ou no xornalismo? Vive nos arrabaldes dunha cidade que é tan xeométrica como ficticia, que é o noso querido Lugo. Mira, eu para empezar non penso que exista un botón, nin penso que exista un punto de aparte. Penso que un pode ser novelista sen ter publicado ninguna novela. André Gide decía na súa semblante de Oscar Wilde que a mellor literatura que tiña feito era oral, que a escrita non lle chegaba á altura. Penso que cando és un xornalista e tes vontade por contar e daslle unha estructura distinta ao famosa pirámide invertida, que, bueno, en fin, xa nin entro niso. Penso que cando fas iso xa tes unha vontade por narrar e podes contar unha noticia da rúa do lado como unha historia e queres a atención e queres a profundidade e queres que ese conveciño teu quede con moito máis que se lera un informe policial, porque para iso xa están as notas de prensa, que todo o mundo se podría suscribir perfectamente. Os partes da policía local, por exemplo. Son maravillosos. Que son que teñen maravillosos. unha literatura como propia. xénero literario. Sí, é unha liturxia administrativa propia. Entón, penso que o narrador, o escritor e o xornalista, discrepo totalmente de Martínez Alberto, pero tantísimas cousas, non ten xa nin que entrar. E sobre todo, e voulle contrarrestar con unha cita, é o único, prometo que non fago nunca os deberes, nunca os fixen, e é a primeira vez, e é o único exercicio que traigo feito. É unha resposta dun teórico que descubrín na USC, unha das poucas cousas boas que me deu, que é un dos pais do constructivismo radical, unha escola de pensamento ca cal concordo absolutamente sobre o xeito no que é imposible non comunicar e hai que dinamitar os esquemas de comunicación porque un pode ser emisor e non ter receptor, bueno, e todas estas cuestións. Está moi ben explicado en Wikipedia, é unha páxina que está moi ben feita. E Paul Václavic, valería para responderlle a Martínez Albeitos, o significado atribuído a un conxunto de circunstancias dentro de un determinado cadro de suposicións, ideoloxías ou crenzas constitúe unha realidade por sí mesma e revela a verdade. É dicir, se eu son escritor e apetéceme ver caer unha casa, ao mellor é útil para falar do estado da arquitectura ou do urbanismo dunha cidade. Teña caído ou non teña caído esa casa, porque co tempo caerá, como ocorre no centro de Lugo. E non se cubren as noticias dos derrubamentos, pero poderíase ter cuberto unha noticia de urbanismo a través do estado da edificación, por exemplo. Eu veño de facer unha reportaxe da igrexa da Terceira Orde Franciscana da Coruña, é moi interesante, tivo milleiros de lecturas, o interese está aí, a cidadanía quere saber, a cidadanía ten fame. Entón, non existe ese botón. A gran pregunta, non. No, e aparte, falar de prehistoria, non? Sí. Eu creo que unha das cousas que nos dá o xornalismo, non sei se vos pasavos, é que ao final convirteste un pouco no abuelo cebolleta, non? Sí. O sea, levas vendo tantas cousas, falando de tantas cousas, que cando falan do que sexa ti xa falaches diso, xa. Entón tens que ter cuidado de non estar nas conversas así. Pero sí que te nutre moito para fabular, para crear historias. O sea, o que falabas antes, a ficción está moi por debaixo de todas as cousas que pasan reais, non? Eu hoxe contáballe a unha compañeira na comida, porque claro, antes tamén se falaba de hai cousas que se van perdendo pola memoria, non? Vos lembrades aquel señor que saiu, que estaba nunha camilla, que era tetrapléxico, saiu pola autopista, que iba a un burdel, que iban os coches adiantando e vendo unha camilla, ou seja, hai cousas que expolas nun libro, é absolutamente imposible. E o xornalismo, completamente, claro, sí que nos dá moitas posibilidades de falar con moitos expertos, de a nada que te poñas a aprender algo, non? Ou creo que temos moita sorte niso. E despois hai a inverosimilitude de moitos feitos que tú tes que tratar como xornalista,
non lle restan dignidade ao oficio. Refírome, cando entrei neste novo xornal que estou traballando, cando entrei o terceiro día, houve un home que foi detido por conducción temeraria e alcoholismo e drogadicción ao volante, e cando baixou, logo de ter agredido aos axentes, advertiu que os focos halóxenos dos coches que viñan de fronte que o convertían en homosexual. Entón, e isto é unha historia verídica, 100% verídica. Entón, ti como xornalista, cando tens que tratar esta información, sen convertila nun feito bochornoso para os... Grotesco, Claro, claro. sin convertilo nunha historia de monstros. Aí estás facendo un traballo de ficción, que é a escisión da parte exótica da historia. E fabular, escribir e ser narrador é tanto inventar como deixar de inventar. Como baixar os cabalos ao chan cando claramente van moi de pé. Entón, sobre reflexionar tamén si vale con imaginar, senón tamén vale con recortar, que é o segundo traballo do escritor. Que ás veces estes imaginarios que acabamos construindo acaban devolvéndonos unha parada dos monstruos da nosa propia realidade que nos acabamos creendo estas ficcións, non? De nós mesmas, creando unha construcción que vive máis no que pretendemos neste relato pretendido que na diversidade, nesta pluralidade que temos, non? Se pensamos no que dicía Martínez Albertos, que é prehistoria do xornalismo, o relato do náufrago de García Márquez publicado, non? En entregas, en El Espectador de Bogotá, é prehistoria do xornalismo. Por exemplo, o novo xornalismo estadounidense das décadas dos 60, dos 70, é prehistoria do xornalismo. E tamén hasta este punto tamén pensar nestas restriccións formais, non? Penso, por exemplo, nestes títulos máis recentes. Quizáis en galego temos menos esta tradición do xornalismo de gran formato en libro, pero penso no máis recente O País Invisible de Arturo Lezcano, que é unha crónica xornalística da Galicia da migración, que é un xornalismo sin xornal, sin medio de comunicación. Digo, tamén que esta outra opción. Vos credes hasta que punto é posible forzar este tipo de formatos? O de si se pode haber un xornalismo sin medio de comunicación. Bueno, eu todas as mañás asisto a xornalismo sin medio de comunicación. Eu vou tomar café un ou dous. Depende do que me deixe o neurólogo, pero tomo un par de cafés pola mañá por Lugo, pola cidade, e aí hai un protoxornalismo. Eu sei que pasa na cidade xa pola mañá cando saio, e despois xa o leo no periódico, non todo, pero o periódico recolle unha parte desas cousas que che contan, en gran parte porque tampouco podes contar todo o que che contan, primeiro porque non sabes se é certo ou non, habría que comprobalo, e iso é un traballo, e en segundo lugar porque hai cosas que tampouco podes contar, evidentemente, non? Porque non convén, bueno, por cuestións económicas casi sempre. Eu creo que existe ese protoxornalismo que é o que falamos todos na rúa, cando vamos a alguén, contamos historias, e moitas veces damos noticias, que son noticias certas, sobre todo sobre nosas vidas, que son noticias que máis nos importan e as que mellor coñecemos. Ahora estaba falando Marta sobre o novo xornalismo. O novo xornalismo é moi vello, non é dos 60 nin dos 70. Hai un ser que se chama Abbot Joseph Liebling, que el escribe na New Yorker, fai crónicas de boxeo, é un home dos anos 20. E hai un día en que, bueno, unha crónica, el escribe sobre boxeo, sobre combates, sobre boxeadores, e hai un día en que empeza a contar, non? Que vai a un combate de Joe Marciano, non recordo contra quen. E entón el conta que dice, bueno, saio do pabillón no que é o combate, e en vez de ir pola autopista 5 vou pola 3, non? Porque esa está sempre chea de... hai moito máis tráfico, entón recomendo que a próxima vez que vayan a un combate de boxeo aquí no Palladium, en Nova York, collan a 3 en vez de a 5. E logo antes de coller o coche, estuve comendo un sándwich de salmón no Joe's, non sei que, e entonces el
contando simplemente el abre o xornalismo nese momento, non? En vez de contar o que lle piden que é unha crónica dun combate, el abre e conta sobre a súa vida, dando consellos a xente sobre cousas que lle parecen importantes, non? Sobre onde se pode cear ben e onde se pode sair das instalacións deportivas máis rápido en coche, non? E aí é cando se crea o novo xornalismo que logo se recupera 40 anos máis tarde, non? Bueno, eso, a miña idea é un pouco esa. Estes días vi unha noticia que me encantou por unha parte, por outra parte me decepcionou, pero bueno. Como hai unha noticia de que cada vez hai menos visitas a medios de comunicación en internet, non? E por unha parte encantoume, porque eu son dos que cree aínda no papel, non? Dos últimos cosacos que creen no papel e que creo que deberíamos seguir mantendo o papel. Afortunadamente o país anunciou en 2019 que no 2020 deixarían de publicar en papel. Pasaron 6 anos, siguen facendo, non? E eu sempre creo que temos que manter a prensa en papel, non? Porque todo o que hai en internet para min é ruído, un ruído máis moi pouco fiable, non? O que decía antes Marta, non teño probas, pero tampouco dúbidas, non? Bueno, pois se non tes probas, entón non o publiques, non? E bueno, creo que ese é o xornalismo con máis futuro, o de toda a vida, non? O de ter un periódico con feitos contrastados, ben escrito, non? En papel. A ser posible, porque ler en internet é unha cosa absolutamente incómoda, non? Eu, evito sempre facelo. Sempre que podo, claro. E a respecto desto, pois tamén, bueno, eu leo en papel todos os días, leo prensa, pero evidentemente non podo ler a prensa norteamericana e a prensa francesa, que son as que leo tamén me interesan. Pero estou vendo unha volta a esa forma de contar, non? Esa forma de cortar que instaurou o novo periodismo, non? Unha forma narrativa de contar os feitos, non? Que a mí me parece bastante máis interesante que a famosa pirámide invertida, non? Porque a noticia está morta xa no momento en que nace, non? Hoxe en día é replicada dun modo inmediato. Tes unha información, unha exclusiva, e en 2 minutos xa está en 50.000 medios, como se fosen propias, ademais, non? E, bueno, por ese motivo fago esta defensa romántica da prensa en papel, non? Ti é máis a revista Pronto, que anunciou hai 3 días que deixa internet. Está na vanguarda do periodismo, a revista Pronto, curiosamente. Digo que vamos ter que ao final é unha reflexión. A min chama moitísima atención, digo, carai, que sexa esta cabeceira precisamente, non? Porque ni siquiera é a Ola que fai esta reivindicación do cuché bon, deste papel satinado que ole ben. A Pronto é unha revista popular, é unha revista das baratas. Bueno, pero ahora quizá non lle fai falta. De quiosco, porque se compra polo papel e polas fotos, non? Sí. Entonces, Bueno, e están capadas nas redes, ou seja, esas revistas non che deixan ver tampouco as fotos máis interesantes, non? Das reportaxes que teñen exclusiva. Eso é así. Bueno, eu que escoito a Jaureguizar estaría interrumpindo cada 3 segundos porque abre 400 temas, non, de diferentes. Sobre Lezcano e ese tipo de xornalismo, os libros, sempre houve edicións de libros que xogaban co xornalismo, sexa sempre libros de viaxes de toda a vida, non? De artigos de opinión, deso de sempre. Arturo Lezcano fixo, sí, como unha investigación xornalística que publica, pero é que Arturo Lezcano ten con Nacho Carretero unha cousa moi interesante, que é unha produtora de series, que eu non me acordo ahora, se chama Ailalelo ou Ailalalo. Creo que é Ailalelo, non? Entón, eles están facendo pois a serie Marbella e outras series para Movistar, que son series de ficción feitas a partir de artigos xornalísticos, ou seja, que todo se pode fusionar, non todos os xéneros, é máis hoxe. Logo, sobre o tema do papel, é moi romántico, moi bonito, pero eu teño un fillo de 16 anos, non? E claro, a min ás veces preocúpame como se informan, ou de onde se informan, ou se saben que hai detrás, non? E ás veces dame disgustos e a veces dame alegrías, non? Un dos disgustos foi cando as Tanxugueiras foron ao Festival de Benidorm,
que o meu fillo que programa e fai de todo e tal, e dixenlle, convencino para ver o Festival de Benidorm. E entón digolle, Martín, ti vai poñendo a primeira en Televisión Española e eu vou facendo a cea, non? E entón o tipo queda ali e veño ca cea feita, ou seja, que tardei un cacho, estaba ali e dime, non está sintonizada. E eu, por que non vai estar? Televisión Española sintonizada. Entón, poño o meu e digo, aí tes, la 1. E dime, pero aí non pon Televisión Española, pon la 1. Non sabía o que era. Non sabía o que era Televisión Española, ni la 1. Non o ven, non. Entón, conoce, eu mirei pa el e dixenlle, pero ti sabes que eu traballo na tele, non? O sea, ti sabes de como entran os cartos nesta casa, porque me enfadei. Non consumen iso, e o que lles chega é a través das redes. E o zigzag vese na tele, pero na dúas ten unha audiencia pequena, na primeira ten a que ten, non só as medios públicos pedimos de audiencia, pero tamén queremos que cubran programas culturais que logo non nos vemos ou non dan audiencia, que aquí tamén hai que facer crítica. Entón, que pasa? Pois que cortámolo, despezámolo, colgámono nas redes, pois as colaboracións, a entrevista, a reportaxe, e a xente consume esas pílulas pequenas. E UNICEF, que eu son amiga de UNICEF hai moitos anos e colaboro con eles, ten un estudio de que os rapaces perderon o 40% da capacidade de atención para ler un texto longo, por exemplo. Xa estamos falando de cousas moi dramáticas. E nas alegrías que me dá o meu fillo, cando foi a guerra de Gaza, eu dicendo, Martín, ti sabes o que está pasando, tal, entón explicoume moi ben. E eu quedei bastante sorprendida, non? Dixen, e isto? Isto, pero ti miráchelo na internet. E dime, claro, porque é o que utiliza. E dixenlle, pero en que estás mirando? E dime, mamá, cando son temas serios, díxome, busco xornais de aquí e de fora. E de repente diste, pois carai, o sea, tampouco son tontos, non? Ou seja, saben o que hai. Pero estamos nun momento de fusión, absolutamente. E a literatura venlle moi ben aos rapaces. Eu creo que teñen que ler moito e moitísimo máis para fixar esa capacidade, digo en serio, de ler un texto longo, de comprender un texto longo. Bueno, aquí quen temos traballado un pouco en corporativa, sabemos que cando facemos pezas audiovisuais nunca poden pasar dos 90 segundos de duración, por exemplo. Claro. Que o que se calcula a atención máxima para... Claro, nós cando facíamos o Café Derby era unha das grandes discusións. Está demostrado que en Spotify hai unha brecha mental entre o usuario de ver 50 minutos para debaixo ou 50 minutos para arriba ou que poña máis de unha hora. Influe directamente no tipo de consumo que se fai. Ainda que despois quedes a hora inteira, porque se está ben feito, salvo que teñes unha interrupción da vida real, o produto tanto che ten, como a película boa de 3 horas ou a película mala dunha hora. O tempo é unha sensación máis que unha medida de física. Jorge Mira mataría agora mesmo. Recollendo un pouco o que comentaba María, estou de acordo, a crítica cultural, o medio cultural, o consumo digamos, todo o xornalismo e a opinación feita alrededor do feito cultural, pasa o mesmo que critican dos creadores culturais. Están máis ocupados en lerse e en falar de si mesmos que en consumirse realmente entre eles. O mesmo do público en xeral. Pasa o mesmo cos creadores. Falabas da tua compañera Libreira que falaba dos libros que se producen sen ter lectores. Ese mecanismo é o que ao mellor nos impide aos novos entrar no campo da ficción, porque hai un grupúsculo, un corpus de creador tan grande que non admite novos protozos no ecosistema. Sobre os medios de comunicación, digamos, o xornalismo é medio de comunicación. Vou falar da miña tía Purita. Esta muller baixa da súa casa e entra no único covirán que hai en Lugo, Cooperativa Virgen de las Angustias, no barrio da Abella. Fala con Toña, que é a dona, contalle unha cousa que lle conta a miña nai, que miña nai me conta a min, que eu falo cunha amiga que vive ao final da rúa, que lle comenta ao seu padriño, que é un dos alcaldes pedáneos susceptibles de votos que hai na cidade, e estableces un medio comunicativo á marxe de todo o xornal e é unha mensaxe que vai ser espallada a través dos múltiples interlocutores que hai niso. Eso é xornalismo? Non. Non. É comunicación. Aí está. Sí. É comunicación. Pero comunicas un feito. Por que non é xornalismo? Porque non sai no medio de comunicación. A fronteira é sair publicado.
Esa é a gran fronteira entre o xornalismo. Cantas historias suceden ao marxe dos medios de comunicación que son igualmente xornalismo, que permanecen a través da narración oral, da narración de grupo. Cantas historias de campos de refugiados non saen dos campos de refugiados porque non chegan aos medios de comunicación. Deixan de ser noticia, deixa de ser un feito noticiable. Polo tanto, a existencia dun medio, digamos, dun contingente para un contido informativo non significa que o que quede fora da selección do xefe de redacción, do equipo de redacción, do gusto do xornalista que intervén moito na selección, eso non significa que o resto de cousas non sexan información. Bueno, Eso isto- sí, a información sí, pero o xornalista tamén é moi perigoso este concepto actual de que calquera que ten un móvil está facendo xornalismo nas redes Concordo. ou que ti podes opinar ou que hai unhas confusións terribles e sobre todo estamos traspasando cousas que a mí me dan moitísimo medo. Hai uns dereitos da información, un dereito pois do honor, un dereito da intimidade que en internet transgrédense continuamente e con moi mala baba. E nos medios de comunicación, polo menos hai a quen pedirlle contas, ou fan as cousas ou deberán facerse. Deberán facer, sí, por De lo outra menos. maneira. Entón, iso do xornalismo, de que calquera é Bueno, xornalista, a non. idea esta do xornalismo Estás cidadán, comunicando, o pero... xornalismo cidadán Sí. que estivo tan en boga nos primeiros 2000 e que a mí me poñía os pelos tan crechos, por exemplo, esta idea, non? De que era unha forma válida, sí, de comunicación, pero claro, ao xornalista cidadán non lle podes pedir a responsabilidade que lle pides a unha persoa que traballa nun medio de comunicación e que supostamente ten que seguir un código deontolóxico, unha idea Totalmente. ética de como se fan as cousas, como se comunican, como confirmas Que podes as gravar e que non podes gravar, por Sí, exemplo. un off the Ou record, non? Isto que contaba Jaure Sí. Guizar de hai cousas que non podo contar. Ou unha imaxe, un morto nun accidente. Sí. Unha persoa morta nun accidente. O sea, eso nun medio de comunicación, Sí. non? Hai que ter uns cuidados que pois con un móvil e con unha rede social, pois é Pasou algo estes diferente. días, por exemplo, na Televisión Pública de Extremadura, como un dos xornalistas dixo que tiñan certas imaxes sensibles dos restos dunha persoa que non iban a amosar por deferencia cara aos seus familiares e porque non deben amosalo. Digo, que realmente estás dicindo que o mellor podías simplemente non amosalas e xa está, pero tamén está ben dicir por que non o faz. Non, o feito de que ás veces non serve todo tampouco. E seguramente iballes funcionar moito mellor no clickbait, Sí, claro. eses clips para as redes sociais, se partillasen esas imaxes. Estamos un pouco no terreo dos sucesos. Sabedes que en Galicia temos acuñado esta noción do Galicia noir, non? Que nos la acuñaron tamén desde fora un pouco, ás veces. E moitas veces esta idea, non? Existe tanto esta querencia pola crónica de sucesos tanto nos medios de comunicación, escritos e audiovisuais, como na ficción. Pero sí que hai xornalistas que escriben xénero un pouco negro, penso en Carlos Reigosa ou en Diego Ameixeiras, pero non só. Eu penso que a maioría da xente narradora en Galicia que escribe crónica negra, sucesos, non son xornalistas. Eu, por exemplo, como persoa que traballo en xornais, xornalista, a min cóstame moito ler sucesos cando son apegados á miña realidade. Éme moito máis fácil ver unha serie de crónica negra sueca, que parece que me permite allearme, que ver as noticias do mediodía, a crónica de sucesos. Cal é a vosa relación, non, con esta idea do Galician noir, con esta idea da novela negra, como se conta desde este país, e se crea unha construcción de los gallegos dais mazo miedo, un pouco esta idea que se ten de nós, non, cando se nos percibe desde fora. Nico, empeza ti, por exemplo. A ver, penso que somos un pobo que vive na constante loita interna de querer ser iso e non querer ser iso, de querer ser percibidos como un elemento místico porque non somos como o resto, porque nos encanta vivir cunha identidade de costas a todo que nos lo digan que somos, pero de facto tamén odiamos esa exotización e esa conversión da nosa cotidianidade nun feito fantástico, mítico, fantástico, vamos. Penso que Galician Noir é unha etiqueta de marketing que funciona para uns produtos audiovisuais,
que a novela negra é un eido moi concreto, igual que os sucesos eran un eido moi concreto dentro dos xornais, que foi gañando moito espazo, porque efectivamente son tocantes coa morbosidade máis actual, que é a do sangue, a da morte, a da violencia, porque quizáis é do pouco que remata por transgredir nunha sociedade extremadamente líquida, digamos que dos poucos ordes civis ou sociais que se manteñen, que é a non agresión entre individuos. Física, porque a digital sí que está transgredida sen ningún tipo de problema. Entón, esta etiqueta, esta caracterización que nos ven de fora, penso que concorda moito co gusto tradicional. A miña familia paterna é da Terra Chá e escoitei aproximadamente 95 veces a historia do degolador da lengua dereita. Aproximadamente 95 veces. Distintas voces, unha coralidade dun suceso que ten 150 anos, que ten traspasado xeracións e que traspasará, na mala sorte de algún fillo meu, tamén a él. Entón, a capacidade para creernos centrados alrededor do suceso é simplemente outra forma de egopresentismo do noso eu. Hai 100 anos, a golden era da novela de misterio era xa a máis vendida, Agatha Christie perviviu, pero eran outros centos de autores que vivían da novela negra, e se seguimos tirando cara atrás, quizás a aventura, pero tamén era unha forma de suceso. Entón, somos un pobo que se narra a sí mesmo e que se narra truculentamente a sí mesmo. Opino. Claro, a mí. Ben. Xa me perdín. Estaba escoitando a Nicolás. Sorpréndeme sempre, Nicolás, que ten esa visión colectiva das cousas. É curioso. Unha persona que escribe, que é periodista, que é escritor, e que ceda a súa egocentria a pensar sempre no país, non? A min costa bastante pensar no país. Non sei, bueno, esa historia da crónica negra galega, bueno, creo que fora teñen un problema, que non entenden a forma en que nos percibimos as nosas cousas, sempre con distancia e con ironía, sempre, non? E porque fora tomanse en serio, moi en serio a sí mesmos, que lo cual é unha cosa moi triste. E entonces non entenden que para nós un crimen sempre ten esa distancia do teatro, dese barroquismo deste país, non? De que hai todo fachada, ruido, pan de ouro, escándalo, logo non, realmente non hai nada por debaixo, non? A min houve un tempo que me interesou moito os... Bueno, vamos, eu nunca leo sucesos, nin me interesan os sucesos reais, pero se lía moita novela negra cando tiña 20 anos e, de feito, escribín tamén alguna novela negra na que había crímenes que nunca se resolvían, ninguén lle interesan resolverlos. Pero... Eso, que lín moita novela negra nese tempo, pero nunca me gustou ler sucesos. A min as desgracias dos demais, a verdad que non me alegran en absoluto, non? Sobre todo se son cuestións macabras, non? Pero sí me gustou moito ler novela negra neses anos, porque eu entendía a violencia como un espectáculo, pero porque tiña esa mirada galega distante das cousas que pasaban, non? E a min o mundo do espectáculo sempre me interesou moito o espectáculo, a vida como espectáculo. Pero, bueno, de repente un día deiteime e cando me despertei tiñan 60 anos e entonces xa tampouco me interesa, me impresiona moitísimo ahora os sucesos, non? Os crímenes e as violacións, tipo de cousas pareceme moi horribles e nunca as leo, non? Falando sobre libros de crónica negra, bueno, houve un caso en Lugo, e isto está sendo un debate moi lucense, como deberían ser todos, e houve bueno, ante uns anos houve unha serie de sucesos. Estou falando outra vez, non falo de familia que se meteu a vivir no hospital de Lugo, nin da casa que caeu. Falo de cousa que pasou realmente moi grave, moi seria, que foi todo o que se chamou Operación Carioca, non? Houve todo tipo de barbaridades contra prostitutas, asesinatos, violacións, violencia, é dicir, cousas moi duras que ainda impresionan, non? E que foron levantadas por dúas suizas, non? Houve dúas suizas que investigaron todo o que estaba pasando.
chegou un momento en que o 95% do censo de Lugo estaba imputado. Non creo que se pasaron un pouco no seu labor, pero, bueno, vamos ao núcleo, que é interesante, non? Hai unha serie de sucesos de barbaridades que estaban cometéndose, sobre todo contra rapazas prostituídas. E eu sempre estuve intentado durante anos a escribir un libro sobre eso, non? Además, tiña un acceso directo por dous compañeros meus que estaban investigando ese tema e que tiñan moi boas fontes e foron, de feito, que levantaron todo eso na prensa. E sempre estuve intentado a escribirlo porque pareceme fascinante, pero nunca me atrevín a facelo. Quer dicir, tiña acceso aos sumarios, de un modo evidentemente non legal, pero tiña acceso aos sumarios e podía ter investigado ese tema. Pero creo que non podría soportar escribir sobre eso. E por eso non o fixen nunca. Fixen unha reportaxe para Luces, creo que foron 15 folios. Para o primeiro número, aparte foi o primeiro número. O primeiro número, mira que... Aquí nunca pasa nada. Aquí nunca pasa nada, si non falaba o título. O título é Aquí nunca pasa nada, referiéndose a que en Lugo é unha cidade moi tranquila, moi de estanque de patos e de muralla, de señores paseando e indo a misa. Entón, parece que nunca pasa nada, e realmente por debaixo de todos había un mundo moi sórdido que estaban pasando cosas que vos contaba agora. E a reportaxe chamábase Aquí nunca pasa nada. E, bueno, era unha pequena ficción na que eu entrevistaba a estes dous compañeros meus, a Freire e ao Larte, que estaban investigando o tema, porque fixen un achegamento lateral aos feitos, non? Eles coñecían ben os feitos, eu falei con eles, de feito, porque eso me permitía a min non ter que implicarme nos feitos. Eu aquí onde me vedes son de Bilbao e vasco e estas cousas, pero teño un corazón sensible e a verdad que non soportaba o que vos decía agora. Entón, o que fixen foi unha ficción e ficcionar unha entrevista con eles, contándome unha parte das historias que pasaban, que non vou repetir porque me parecen moi serias e moi graves. E, bueno, a conclusión era un pouco esa, non? Eu, durante anos, estuve intentado, e, de feito, estuve recollendo información, pero logo, eso, non me atreví nunca a facelo, e creo que, ahora que o penso, creo que fixen ben a non facelo. A mí pasa algo parecido. Eu hai cousas que non entendo. Non entendo da literatura, nin do xornalismo, nin de... Ás veces pareceme que estou fora do mundo en moitas cousas, non? Entón, eu creo que hai unha moda tremenda da novela negra, unha moda exageradísima, unha moda de festivais, entón hai que meterse na novela negra. Eu, cando escribín A culpa, non é novela negra, pero si é thriller, ou pode ser, pero é tamén outras cousas. Entón, de repente, vime en Getafe Negro, estiven, fun a Valencia Negra, non? En algúns sitios xa ao final somos superamigas, xuntáronme con Carma Chaparro porque éramos as dúas da tele, non? Eu hai moitos anos tuve que lidiar na miña vida de eres bióloga e xornalista como Ana Obregón. Entón, agora eu creo que xa a xente non coñece... Sí, non coñece tanto a Ana Obregón. Entón, claro, eu vexo unha lista, María Oruña, Portavales, Pedro Feijóo, creo que fixo algo de negra, non? Manuel Loureiro, Domingo Villar, Reigosa, Ameixeiras, claro, aí entramos nun arco diferentísimo de tipos de novela negra. Moi diferentes. Algúns porque eles queren, outros mediados por unha editorial que quere sacar un tipo de produto que se fai en tipo saga e que se traballa editorialmente. Ou seja, hai moitas maneiras de facer novela negra, non son as mellores que outras, pero son diferentes, moi diferentes. Xa no xornalismo, hai moitas formas de abordar tamén. Para min, o true crime que tanto hai na literatura, xente que se meta xornalista que non son, ou propios xornalistas, nas series, ou seja, para min o true crime cústame moito. Cústame moito, teño unha serie de valores que chocan de fronte con moitas cousas e o mellor ten que ver en que eu teño moitísima relación co caso que se chama así, o caso Asunta. O caso Asunta, que caso, coño, con Asunta.
eu criei-me pois con Charín, cos Porto, meu pai traballaba con eles, coñezo de primeira man, estive nesas casas dende que era pequena, miña filla estudiaba con elas, sufriu os medios de comunicación criminalmente, despois viñeron libros a explicar estupideces, volvían a chamalos 10 anos despois a menores de idade, escritores, xornalistas, xente do mundo do audiovisual. Hai límites, de verdade, que temos que diferencialo como consumidores. Como consumidores. Que non todo é espectáculo. Se ti non ves algunhas cousas, non compras algunhas cousas, non se venden, non é negocio. E o true crime en algúns momentos é bastante miserable. E neste caso que había menores, como a miña filla, que agora ten 26 e fixeron os 10 anos, e volveron a chamar que é médico, e parece que nunca pode sair daí, non? Eu creo que hai cousas que tal. E non descarto facer novela negra, porque eu como cada vez fago unha cousa distinta, pois igual un día me divirte. Pero o true crime cústame moitísimo. E é un xénero aparte que entre xente moi nova, eu digo por alumnado meu e tal, é super consumido. Sí, o true crime penso que é moi consumido porque é a transformación dun suceso terrible nun entretemento. É a relativificación da morte. É daquel baseado en feitos reais de toda a vida, non? Levalo a tal. Hai cousas que sí, pero hai outras que non. O sea, todo ten que ver cos valores. É unha transgresión total. E mira, en resposta ao que plantexabas do Galician Noir, penso que quizáis a gran liña de diferencia é a incomprensión dunha idiosincrasia. As persoas que comparten unha idiosincrasia son capaces de mirar cara a un feito de alma negra, como pode ser unha matanza, con certa ironía, con certa visión, con certo gusto, e unha persoa que desde o alleo intenta interesarse por iso. E venme a mente, eu viví un ano en Andalucía, non se lamenten, nun convento en Córdoba. Expliquei entre andaluces e outro tipo de etnicidades o crime do Garabelo de Meira, que é un crime na provincia de Lugo moi recoñecido. Matáronse 5 homes por unha serie de carballos as secas. A min parecíame un crime absolutamente, non vou dicir lícito porque estaría justificando un asesinato, pero dentro da cabalidade ou dentro do razoamento dunha mentalidade galega tradicional ou vencellada a certos ámbitos xeográficos. Para eles era espantoso, non compartían, e era precisamente a liña que nos diferenciaba, era unha idiosincrasia arredor de feitos culturais, de feitos herdados, de idiosincrasia mesmo. Bueno, si esta tradición tamén do conto, non? Perdón un segundo. Quería engadir o que decía Nicolás do crimen do Garabelo e que decía María ahora sobre a comercialización. A min ofreceronme as memorias do Garabelo para publicar no periódico. Pedían 50 millóns de pesetas, pediu Garabelo. Garabelo, evidentemente Polos carballos. era un home con unha gran puntería, porque a historia do Garabelo foi que hai unha xente que lle compran as árboles, entonces el non está de acordo. Bueno, non sei se se acordaba ou non, pero o caso é que un xente que compra as árboles van 4 homes cortar as árboles, era un pai, o seu fillo e 2 amigos. Van cortar as árboles para vender a madeira, entón sale o Garabelo con unha escopeta da súa casa e os mata os 4, de 4 disparos, non? Tipo, podía ser un bon tirador olímpico. E despois, pasado uns anos, está na cárcel, sae do cárcere e nos chama o periódico para vendernos as memorias, non? Que é isto que falamos agora da comercialización dos crímenes, non? E, bueno, cando pide 50 pesetas, pois xa non falei con ele, evidentemente. As memorias publicáronse máis tarde no periódico, gratis, sin pagar nada, e, bueno, o que se fixo foi coller as páxinas na que ele explicaba o crimen e justificaba o crimen con isto que decía Nicolás agora, non? Da mentalidade galega, que sorprende moito fora que a xente mate porque lle moven os marcos, pero é que para unha persona é o seu medio de vida. A min, se entra unha persona no periódico e me quere expulsar do meu posto de traballo e deixarme sin el, bueno, non sei que faría, non creo que faga eso, pero igual o mataría tamén, non? E é algo que non se entende fora, non? Porque viven nun mundo que non ten nada que ver co mundo rural.
E nada, eso lo inciso, perdona por... E hai unha cousa destes crimes galegos tamén, que algúns destes escritores ambientáronos en Galicia, non? E a min eso sí que me gusta moitísimo, porque, ou sexa, que sexa Santiago, a Policía Local de Santiago, unha urbanización de non sei donde. Eu hai moitísimos anos, cando empezaba, quería traducir, decía, pois xa que fixen isto, pois a ver se pasamos a máis linguas, non? E cun libro infantil, un editor díxome, é que isto, María, non vas poder traducilo porque é moi local, non? E era unha historia que eran as megas de lupa que se traduciba por aí e que pasaba no século I, era a raíña lupa e pasaba no pico sacro, non? E entón eu un día estou na casa así pasmando e vexo os Astérix, século I, aldea gala, os romanos, e dixen eu, que coño, vou non mandar as editoriais, e publicaronmo, non? En castelán e noutros idiomas. Entón, ao final, sí que está ben o de traer para aquí, non, as accións das cousas, pois que non todo vai ser en Wichita, en Wisconsin e en Madrid, non? Non, home, evidentemente que ao final Os crimes. os escenarios Sí. sí poden ser múltiplos, porque a realidade tamén é múltipla e se escribe desde... Tamén está descontando unha cousa que nos retrotrae un pouco ao principio a esta tradición de contistas, non? E así como reflexión un pouco final, que estamos, para dar tamén unha posibilidade de quenda ás persoas que estiveron aquí hasta o final, pensar un pouco tamén na idea do factual, non? Na idea de que temos unha tradición de reporteirismo que, por exemplo, nos medios locais, nas radios, aínda persiste, non? Este contar as cousas. Eu penso nas reportaxes das parroquias que fan as compañeiras da Chaira no Progreso, parroquia por parroquia, contando as historias dese sitio todas as semanas, que é unha cuestión, home, a Chaira moi grande, pero... Gracias a Dios. Pero realmente esta vontade de estar ali e de contar, porque non nos van vir contar de fora, se non contamos nosas historias moitas veces, nesta idea do factual, da tradición reporteirista, nesta tradición contista, pero tamén penso, por exemplo, nas novelas factuais, estaba aquí Rosaneiros, non? Nese Veu visitarme o mar, sobre o Prestige, neste fin de ano en Palestina, non? De Miguel Anxo Murado, por exemplo, como correspondente fora tanto tempo, que digo que ás veces tamén temos esta posibilidade de atopar nas ficcións eses puntos que non somos quen de desenvolver, o mellor, pois, no espazo editorial, pois, por moitas circunstancias, por cuestións editoriais, por cuestións de espazo, por cuestións de fábula, non? Así como punto de reflexión final, por cuestións de que necesitamos un punto máis de fabulación do que nos require o xornalismo. Falamos un pouco menos, que nos levou a conversación por outros derroteros, de que asociase moito máis o literario vencellado ao xornalismo nos medios impresos que nos audiovisuais, por exemplo, cando tamén hai moita, quizáis, canto a ficción un pouco menos, pero o teatro radiofónico, o sea, o radiofónico é un medio feito para o drama, non? Desde os principios do medio nos anos 30, a radionovela, a idea das soap opera, as óperas do Xabón, que estaban vencelladas ás mulleres que facían a colada, tamén. Isto asociado, non? A un tipo de xente. E esta idea de como, pois, ao final tamén neste escenario máis híbrido, as ficcións e as non ficcións tampouco son tan distantes. Eu levo escribindo en Táboa Redonda 7 anos. E decidín ao cuarto ano... Tantos, sí, tantísimos. Debo de levar 400 artigos, unha cosa. 400 artigos, unha barbaridade de... Pero ti é moi novo. Sí, entrei con 22 anos. Tes 20 e pico. 29 teño, sí. 22. 22, en fin. E ao cuarto ano, Jaureguizar pediume no segundo artigo que lle puxera un título á sección. E ao cuarto ano decidín o título da sección. E era Permiso para mentir, que é unha incongruencia dentro dun xornal. Mentir era unha liberdade, non estaba enganando a ninguén. Pero o factual nesa páxina de xornal interesábame pouco. E nesa páxina de xornal, a diferencia das outras páxinas de xornal que sí que firmaba e que firmo actualmente,
desligábame un pouco dese compromiso coa verdade, que non co verosímil. A verdade é unha cuestión que é moi importante para as noticias económicas, para as noticias de sociedade, para as noticias de sucesos, para as noticias de local. Pero hai certas páxinas e hai certos espazos xornalísticos / comunicativos que precisan doutra arquitectura interna, doutros referentes, doutro xeito de contar e doutra materia prima, que ten que ser a persoa que o conta, como se conta, se por fin podemos adxetivar nunha frase dun xornal, posicionándonos como persoa que estivo ali, que viu, que ten un organismo interno que percibe unha imaxe e pode transformar en palabras, certas palabras que están no seu haber. E aí, desde esa posición, penso que un pode traballar no audiovisual, pode ser radiofónico ou imaxe, no digital, no impreso, no comunicativo e institucional. A min chegame notas de prensa da Universidade de Coruña que son auténticas obras de arte, como deixan ata o final da nota de prensa o que sucedeu nese acto de presentación e como meten as citas, en que momento escollen, cal é o tempo verbal que dixen. Probablemente non fora nada así, pero simplemente para que o xornalista, que é o que ten que traducir esa nota de prensa, e gaste tempo traducindo unha nota de prensa, non facendo un copy-paste, que faga o seu traballo, está preparado dese xeito. Entón, a ficción e a non ficción teñen un gran momento, poden coexistir, e os propios medios están acollendo esa non-fiction fiction e esa fiction non-fiction, que son as dúas realidades. Pois agora adianto meu para que peche, Sí. xa que empezou. Eu creo que para ser xornalista non vale estudiar a carreira só. Para ser xornalista tes que andar pola vida cos ollos moi abertos. Tes que ir no autobús, como decías antes, ou donde sexa, ou no café, escoitar de que fala a xente, ver que interesa, non falarlle de cousas que non interesa ou dos nosos intereses, non? Hai informativos que son intereses que non teñen que ver cos intereses da xente, non? Eso está clarísimo. Entón, eu creo que nese sentido, cando ti escribes unha novela, faz unha trama, sitúas uns personaxes cunha coherencia psicolóxica, pasanlle unha serie de cousas, non? Cando peneiras e remata a novela, no fondo, algunhas cousas das que quedan beben tamén do xornalismo ou de ter os ollos moi abertos pola rúa. Por exemplo, na miña novela que acaba de sair agora, fálase dos migrantes sin papéis, non? Hai unha muller que está nun piso que chega ao fillo que lle morreu o pai e atópase que o pai tiña unha tipa vivindo ali, que era unha migrante sin papéis que chegaran a un acordo para vivir e non cobrarlle o traballo, non? E isto ven a conto de que a trata laboral, porque ela fuxía dunha rede así, que está nos xornais, agora é moi frecuente en algúns sitios, como antes era trata con fins sexuais. E iso é xornalismo levado a unha novela? Pois, ao final, cando peneiras, pois sí, non? Ou os maiores, que na miña novela teñen unha bomba, non, que queren reventar o mundo porque están cabreados con todo, pois ten que ver con unha sociedade que é edadista e que é adanista, e que hai xente aparcada por aí cando teñen moitísima valía. E nesta sociedade tecnolóxica, se non estás adaptado aos últimos programas, parece que xa non vales para nada, non? E a xente síntese mal, e síntese abandonada. E iso tamén ten que ver co xornalismo e cos ollos abertos. E nese libro, cando peneiras, tamén se fala do éxito dun tío que está no cumio e que lle rebenta o seu mundo e que detrás está que cando chega o éxito moitas veces deixaches toda a túa vida persoal, damoslle o traballo, pídennos estar as 24 horas disponibles. Ou seja, agora xa tes que estar co WhatsApp, con todo o tempo atenta, o sea, estamos sacrificando demasiada vida persoal. Entón, eu creo que sí que non sou eu ou ser un xornalista, pero as cousas de actualidade, ao final están nas tramas e na base, non? Moitísimas veces da literatura, que é algo moi distinto ao xornalismo, non? E por iso tamén ás veces hai que renunciar a contar o do café. Para non, digo que ás veces hai que renunciar a contar os contos do café e quedarse con eles. Sí, bueno, eu nunca renuncio a eso. Simplemente os envolvo con outra historia. Estaba falando na María unha cosa, a mí me interesa moito este problema dos
periodistas que non sei se estar 24 horas atentos a eso e non se nos paga. Ahora, mentre estaban falando, teñen que perdonar que mandei dos WhatsApps. Sí, eu teño 400 mensaxes. Mandei dos WhatsApp porque era importante, porque eu De teño unha traballo. columna diaria no periódico e claro, mandei a columna, como non iba a estar no periódico, se viña aquí, entonces escribín aquí e logo, bueno, antes de vir aquí, e logo mandei a un compañero para que me metese en páxina, pero ese compañero non traballa. Entón, acaban de informarme de que non traballaba, entón mandei a outro e me dixo que tampouco traballaba. Entón, bueno, tuve que, ao final, mentre estaba aquí intervindo e escoitando, pois tuve que facer eso, non? Creo que é un exemplo bastante claro do que nos pasa, non? De que estamos todo día, se non sei se está conectados, non? E, bueno, xa que falei desa columna diaria, vou continuar. Eu nesa columna conto a miña vida todos os días, que é unha cosa moi interesante para min, non? Conto as cousas que me pasan e conto moitas veces contos de café que me contan, que non podo contar no periódico porque, bueno, porque ya falaba antes, non? De a veces comprobar, a veces non convén para o periódico. E moitas veces conto cousas que non debería contar, pero un pouco disfrazadas, non? Outro día, hai 5 ou 6 días, hai uno... Isto é tamén un pouco increíble, pero bueno. Hai 5 ou 6 días eu leí no New York Times que Oliver Lache, o noso sumo sacerdote do cine, que é un tipo moi majo, por outra parte. A mí o seu cine non me interesa porque parece un exercicio de altar barroco nada máis tamén, non hai nada detrás. Pero bueno, leí no New York Times que Oliver Lache discutira con Rodrigo Sorogoyen, co director de cine, que discutira sobre, bueno, porque Rodrigo Sorogoyen dixo isto que acabo de dicir agora, non? Que o cine de Oliver Lache é moi estético, pero moi valeiro. E Oliver Lache contestoulle que el non era director, que era un realizador. Non sei se hai unha gran diferencia en francés, porque Oliver pensa en francés, entonces non se había diferencia neste idioma, pero bueno. O caso é que discutiron, non? Aí en setembro. Isto sae no New York Times, que xa me pareceu... Nun karaoke de Santander. Sí, iba a dicirlo. Aí Marta se me adiantou co seu cantabrismo, Marta de Santander. Pero o mellor de todo eso, digo, que carallo fai no New York Times contando este cotilleo, pero... Eu teño que dicir que a min contáronmo no San Froilán. Rede de comunicación, que non é xornalismo, pero é información. A min contáronmo no San Froilán, porque viña de ser o Festival de Cine de Santander, que pasara isto, e que estaban moi asombrados porque non trascendera... Bueno, a min eu quise publicar eso, pero... Para que me acaban as pilas. Acabaste as pilas. Non me extraña. Nada, estaba contando eso, que eu entonces digo no período, hai que contar eso, unha información, que sempre dixeron, bueno, que tal, Oliver Lache de Lugo, meterse con él, tal. Non sei, me parece moi interesante. Aparte de surrealista que sai no New York Times, que discutiron un karaoke en Santander en setembro, bueno. Entonces non se me permitiu facer, con lo cual, delle unha volta e contei na miña columna con outros nomes e outras historias, non? Pero bueno, para mí sirve para esas cousas, non? Para contar historias e que me decía a Marta de que hai veces que non podes contar para os cafés, eu sigo conto moitas veces historias que me contan como se fosen miñas, non? Porque ninguén me pode dicir que son mentira. Evidentemente non pasaron, pero... Bueno, pasaron outras personas, pero ninguén me pode dicir que o que estou contando non é verdad. E eu sempre, sí, os límites entre... Xa acabo que está, Ivana está mirando o reloxo. Además, tengo que agradecerlle que me dese razón da casa. Eso temos que facer unha entrevista para o periódico, que foi real. Nada, eso eu, as fronteiras, a verdad que non as distingo moito, independentemente de que non me permitan mentir no periódico, pero eu intento que as dúas cousas convivan, non? E se interrelacionen entre elas. Evidentemente, cando escribo no periódico, pois non podo contar cousas que non son verdad. Eso é o malo que ten traballar nun periódico. Bueno. Eu, se me permiten, apostillar unha cousa, e en referencia a Marta, que Jaureguizar é un dos meus mestres, e quizás outra mestra é Marta, así que estou aquí un pouco afillado.
Marta ten un concepto do xornalismo de medios de comunicación que me encanta, que é que ten que facer servizo público. E moitas veces o servizo público non é nin información, nin é entretemento, senón que é acompañamento, nos momentos difíciles e nos momentos duros. Jaureguizar permitiume escribir nunha ocasión, quizáis o meu artigo máis celebrado, que é sobre a morte da miña cadela, que é unha cousa absolutamente traumática na miña vida e que tive unha páxina de xornal que é unha vantaxe privilexiada que non moita xente ten. E recibí moitísimas mensaxes, moitísimas. Xeralmente non se recibe ninguna. A existencia dun escritor de opinión é non recibir ninguna mensaxe neste país. Pero ese sí, e a día de hoxe, hai unha semana, un rapaz escribiume porque buscando artigos sobre xente contando iso, atopara o meu artigo. E deu máis grazas polo acompañamento e pola comprensión e pola empatía cun loito bastante silenciado na experiencia humana que é a perda dun animal de compañía. E entón penso que ese día non fixen xornalismo, pero fixen algo por alguén máis alá da comunicación e máis alá que a pel que ten que ter o xornalista. Entón, penso que resolve un pouco sobre a factualidade. Bueno, esa páxina foi a máis leída de toda a historia da Táboa Redonda. Sí. Escribimos sobre Richard Ford e sobre Taylor Swift ou sobre Xogo de Bach. Tronos. Sobre Xogo de Tronos. Xogo de Tronos, cousas así. E a páxina máis leída de toda a historia do Táboa foi a páxina na que Nicolás contaba o pasamento da cadela e o que sentira él, non? E realmente, bueno, eu nunca tuve ninguna dúbida sobre que eso era cultura, non? Pásame as veces que teño que enfrentarme cos xefes polas cousas que escriben estes señores e estas señoras. Outro marco. Porque eles non entenden, eles teñen claro, falamos sobre todo isto, teñen claro a distinción entre a información e cousas como o que pode sentir unha persona cando lle morre unha cadela. Eu defendo sempre ese tipo de xornalismo que fai Nicolás e de feito, vamos, invitei a escribir en Táboa porque ten unha forma moi original de contar as cousas e de escoller os temas, non? Tamén con Marta estuvo moito tempo colaborando en Táboa, pero a Marta xa a coñecía. E nada, eso, para min, pues, creo que esa foi unha das dúbidas que tiveron os xefes. Outra foi cando escribiche sobre Cher, que decían que non era cultura, e Cher ten unha vida impresionante, non? Pero tamén me dixeron que non era cultura eso. Bueno, estános sinalando ahora, quería dar as grazas, abrir unha mini quenda por se alguén quere dicir algo, ou senón precedemos un pouco a despedida da xornada. Temos aquí a coordinadora da sección, máis a presidenta do Consello da Cultura tamén. Non sei se tedes algún tipo de intervención. Grazas por non intervir. Bueno, foi unha xornada moi interesante, moi frutífera e a min soupome a moi pouco. Se me quedaron todas as mesas moi curtas sobre estes temas. Non sei se, porque claro, non somos parte tamén interesada, non, no oficio, pero se me fixeron todas elas moi cortas. Así que tamén moitas grazas ás persoas convidadas. Eu quería dar gracias á técnica que me cambiou as pilas, estuvo un detalle importante. Bueno, ten que chegar con estas pilas ata Lugo, así que... Non sei como te chamas, pero bueno, ahora nos coñeceremos. Grazas.